Ben, bos días, señoras e señores, damos comenzo á comisión do día de hoxe, 6 de setembro. E antes de entrar no orden do día, prego a señora secretaria comprobe se hai quórum. Luis Manuel Álvarez Martínez, María Encarnación Amigo Díaz, María Ángeles Antón Vila Sánchez, María de la Concepción Burgo López, Carlos Gómez Salgado, María Isabel Novo Fariña, Olaya Rodil Fernández, Sandra Vázquez Domínguez, Paula Vázquez Verao. Están los miembros a mesa. Hay quórum, presidente. Gracias, señora secretaria. Entramos entonces en orden del día y comunicarle algunas alteraciones. En primer lugar, decirle que las preguntas del punto 1, 2, 3 y 4 van a ir acumuladas. Y luego, en la proposición no de ley, pues también hay tres enmiendas. Una del grupo mixto a PNC 52-53. Outra do grupo parlamentario grupo mixto da esquerda e logo unha emenda do grupo do Partido Popular a 52.956. Xa sin máis, damos a benvida ao señor secretario xeral de Educación, don Jesús Oitavén, que vai responder a esta primeira pregunta do Grupo Parlamentario Popular de Galicia sobre o estado de execución dos investimentos destinados á renovación da rede de centros públicos de ensino neste exercicio orzamentario. Para formular a pregunta, ten a palabra o señor Antón Vila Sánchez. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Señor secretario xeral técnico, benvido, como decía o presidente, unha vez máis a esta comisión cuarta. O Grupo Popular quiso traer a esta primeira comisión deste período de sesións posvocacional un asunto que consideramos importante e que de seguro interesaralle o resto dos grupos parlamentarios que conforman este Parlamento. A mellora da rede de centros públicos de ensino é un tema que de xeito recorrente tratamos nesta comisión, nesta Cámara. Iniciativas, todos os grupos presentanse con frecuencia en sede parlamentaria. Son debates que xa temos tido en diferentes ocasións, posto que a renovación das instalacións educativas é un obxectivo básico de calquera política pública educativa. O Goberno do Partido Popular ten manifestado en diferentes ocasións que un dos piares da actuación no ámbito educativo é conseguir que os centros de ensino sexan verdadeiros espazos de aprendizaxe e de innovación. Por iso, o Goberno da Xunta de Galicia aprobou un plan de infraestructuras educativas para o período 2016-2020 e que se alongou o seu plazo de vixencia un ano máis. Este plan de infraestructuras é un documento primordial porque constitúe unha folla de ruta que permite ao Goberno galego tomar decisións sobre as intervencións que se determinan necesarias. E quero subliñar esta cuestión porque determinar que obras son necesarias non é un acto baladí. Ter criterios técnicos e objetivos que motiven as decisións de investimento nun exercicio de responsabilidade de xestión de recursos públicos amosa a eficacia, eficiencia e transparencia da Administración Pública Autonómica. Esta responsabilidade que preside toda e cada unha das actuacións do Goberno galego, particularmente na época máis dura da crise económica, permitiu ter as contas do país saneadas e acadar un superávit. Parte deste superávit foi destinado a investimentos precisamente na área de educación. Así, o plan de infraestructuras que xa incrementara o seu orzamento inicial de 118 a 120 millóns de euros sumou recentemente 21,4 millóns máis procedentes do superávit do 2019, como todos recordaremos porque foi aprobado por unha normativa desta Cámara. Estes fondos do superávit permitiron ampliar as intervencións previstas no actual exercicio orzamentario e continuar coa importante mellora da planta educativa da nosa comunidade autónoma. Cando falamos de intervencións, estamos a referirnos a diferentes tipoloxías de obras, tal e como podemos ver se ollamos a Plataforma de Contratos de Galicia. E non son obras menores, precisamente, xa que o importe menor que se atopa agora mesmo nesa plataforma é de 500.000 de euros. Tamén quero resaltar este dato porque, como calquera contratación pública, require dun procedimento legalmente establecido para garantir a mellor opción, para garantir a mellor oferta e, polo tanto, débese asegurar a maior transparencia e a maior concorrencia posible. Os que vimos da xestión sabemos que moitas veces non é doado licitar obras
tan importantes, por valores tan importantes. E manter un nivel de licitación pública como que se está ofertando en este momento por parte de la Consellería de Educación, señor secretario, é para felicitar o cuerpo de funcionarios e funcionarias que trabajan en esa Consellería, a todos los técnicos que están a desenvolver este desempeño de funciones. Non vou a insistir máis sobre esta cuestión, tan só espero que a súa resposta pois responda a nosa inquedanza, que se resume na pregunta que formulamos para saber en que momento se atopan os investimentos previstos pola Consellería para realizar no presente exercicio orzamentario 2019 na rede de centros públicos de ensino da nosa comunidade. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señor Antón. Para a resposta á pregunta ten a palabra o señor Oitame. Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. A piques de iniciar o curso escolar, pois a súa pregunta me permite novamente render contas neste Parlamento, como xa teño realizado noutras ocasións. Na comparecencia nesta mesma comisión cuarta no pasado mes de maio, expliquei o esforzo que estábamos a facer en materia de obras en centros educativos e xa advertía que a mellora das infraestructuras educativas é unha carreira de fondo que abrangue distintos pasos. Dende a análise das necesidades reales e a priorización técnica das obras, pasando pola planificación e por toda a tramitación administrativa a realizar para a súa licitación e, por suposto, adxudicación, contratación, execución e recepción das actuacións finalizadas. É unha carreira de fondo complicada, pero que a Consellería afrontou con responsabilidade e con decisión polo ben do ensino galego. Como ben coñecen, e vostede acaba de reiterar, no mes de xaneiro aprobouse a actualización do Plan de Infraestructuras Educativas por un importe de preto de 200 millóns de euros. Xa desde xaneiro de este ano, cando levamos a Consello esta planificación, este documento de planificación, aspirábamos a un obxectivo que nos parecía elevado, que era ter en execución neste exercicio 2019 30 obras. Hai que recoñecer que o resultado do bo traballo dos equipos técnicos da Consellería permite que hoxe as obras licitadas ao amparo deste plan para este exercicio 2019 acade unha cifra de 32 intervencións cun orzamento de licitación de 29,6 millóns de euros. A día de hoxe, a maior parte desta cifra está adxudicada en parte pola previsión de licitar algúns dos proxectos mediante o sistema ou o recurso aos anticipados de gasto por un importe de 25,2 millóns de euros e están neste momento en período de execución. Debo de recoñecer que a importante carga de traballo que, como logo explicarei, supuxo este verán as obras para a subdirección de obras e equipamentos impediu adxudicar polo momento 4 destas 32 obras. En concreto, son dúas actuacións de sustitución da caldeira por biomasa no IES Fragas do Eume e no IES da Cañiza, así como a renovación das cubertas no IES 12 de Outubro en Ourense e a sala de caldeiras na Universidade Laboral de Culleredo. Estas 4 obras están en licitación dende o día 6 de xuño, dende o día 6 e 22 de xullo, respectivamente, por un importe de algo máis de 1 millón de euros, e agardamos a xudicalas antes de que remate o mes de outubro. Como tamén coñecen, o 9 de maio aprobouse nesta Cámara unha lei de suplemento de crédito para o reforzo de actuacións prioritarias que tiña unha previsión financeira de casi 22 millóns de euros para actuacións en infraestructuras educativas. Xa tiven ocasión de comentar na miña anterior comparecencia que, en previsión do superávit orzamentario que pensábamos que se iba a producir no ano 2018, a Consellería tiña encargado 22 proxectos de rehabilitación integral para aqueles centros que tiñan unha maior prioridade na súa intervención, ademais contaban cunha data de construcción entre 1970 e 1985 e tiñan matriculados máis de 150 alumnos. Estes proxectos foron licitados o día 10 de maio, como consecuencia dun anticipo de tesourería tramitado unha vez que se aproba o proxecto de lei, e resultaron adxudicados o día 4 de xullo, 19 destas 22 obras, e 3 delas o 12 de xullo. Para os que xa temos algunha experiencia en materia de contratación, teño que recoñecer
que a labor dos funcionarios da Consellería permitiu adxudicar 22 obras en menos de 2 meses. E isto, tamén debo recoñecelo, sería envexa de outras administracións públicas. Con carácter previo á licitación das obras, nas 2 últimas semanas do mes de abril, todos os proxectos foron remitidos aos respectivos concellos para obtención da preceptiva licencia. A maiores, na última quincena do mes de xuño, eu mesmo fixe unha reiteración a todos os concellos, en concreto o día 18 de xuño, para que axilizasen todos os trámites necesarios para obter a licencia. As actas de replanteo destes 22 proxectos asináronse todas entre os días 11 e 17 de xullo, porén non en todos os casos foi posible iniciar as obras. En concreto, non foi posible comenzar as intervencións por falta de licencia nos concellos de Arzúa, Cambados, Bayona, A Coruña, Ferrol, Carballiño e Ourense, no que en todos os casos a licencia foi concedida xa no mes de agosto. Nos concellos de Carral, Barco de Valdeorras e Vigo, a licencia foi concedida a última semana do mes de xullo. E por último, quero poñer de manifesto que tamén houbo algún concello que actuou con moita celeridade e, en concreto, o concello de Cervo tiña otorgada a licencia o día 15 de maio. En resumo, a mediados do mes de xullo xa estaban en execución 50 das 54 obras licitadas por un importe de adxudicación de 44,3 millóns de euros e quedaba pendente de adxudicación un millón de euros máis. Dende o curso 1997-1998, que foi excepcional como consecuencia da implantación da LOCSE, non houbera un verán con tantas obras na comunidade autónoma, gobernase quen gobernase. Por tipoloxías, 3 destas intervencións se corresponden con colexios novos, con obra nova, 12,6 millóns de euros. 4 son grandes ampliacións en centros, 2,9 millóns de euros. 16 son reparacións ou grandes reparacións por un importe de 4,5 millóns de euros. 9 son obras de eficiencia enerxética por un importe de 5,5 millóns de euros. E 22 son obras de rehabilitación integral que están contratadas, como dicía, por 19.074.116 euros. Territorialmente, 18 das obras adxudicadas o son na provincia da Coruña por un importe de 16,2 millóns. Como digo, quedan 2 obras que non están computadas na cifra que lles acabo de comentar, que están pendentes de adxudicar. 12 obras en Lugo por un montante total de adxudicación de 11 millóns de euros. Tamén contratadas 10 obras en Ourense por 5,7 millóns de euros, pendente de adxudicar unha, e por último, 10 obras na provincia de Pontevedra por 11,3 millóns de euros, pendente tamén de adxudicar unha. Permítame, antes de responderlle concretamente ao ritmo de execución das obras, contextualizar unha resposta que me parece que é preciso dar os datos. Un elemento adicional de carácter técnico que incidiu en todas estas obras, tanto as adxudicadas no mes de abril de eficiencia enerxética como as do mes de xullo de rehabilitación integral, e que ambas comparten determinado tipo de intervencións, que basicamente coinciden co illamento de fachada mediante o sistema SATE ou mediante a inxección en cámara, a sustitución de cubertas mediante pranchas de tipo sándwich, renovación de equipos de iluminación por LED con control de presencia e sustitución de todas as carpinterías metálicas dos centros educativos que acabo de citar. Ademais, como se imaginan, todas requiren andamiaxe en todo o perímetro do edificio. Estas circunstancias teñen producido unha ruptura do mercado de suministración de materiais de construcción, por ter coincidido todas no mesmo momento en período non lectivo. En concreto, se produciu falta de stock suficiente de carpinterías de aluminio. Por lo tanto, a mediados do mes de xullo non existían por parte dos fabricantes stock suficiente de perfil de aluminio para poder fabricar as carpinterías. Houbo tamén dificultades na suministración de panel sándwich, agravada polo peche no mes de agosto de todos os almacéns de material de construcción, e mesmo houbo ausencia de andamios en toda a comunidade autónoma, de xeito tal que algúns contratistas tuveron que recurrir a comunidades autónomas próximas, como en Asturias, para facer estocaxe de andamio suficiente para realizar as intervencións. Na mesma medida, existiron dificultades na contratación de traballadores, dado que se competía no mesmo mercado
polos mesmos contratistas. Isto me permite facer mención a que, salvo en 4 casos, 50 das obras adxudicadas son adxudicadas a empresas con domicilio fiscal en Galicia e que, ademais, se puntuou no concurso o compromiso dos contratistas de comprar alo menos o 10% de todos os materiales en establecementos de venta de almacéns e de venta de materiales a menos de 200 km da obra. Se ven en unha satisfacción contribuir á mellora do mercado do emprego neste sector productivo, as circunstancias non permitiron completar todos os equipos. Na segunda intervención farei un repaso máis pormenorizado dos diferentes casos nos que se atopan as tipoloxías de obras. Moitas gracias. Gracias, señor secretario xeral. Réplica para o señor Antón Vila Sánchez. Grazas, presidente. Pois, efectivamente, secretario xeral, grazas por a extensa información que nos acaba de relatar con respecto ao estado das obras licitadas ou pendentes de licitar, como vostede comentaba, pero que están en calquera xeito na planificación da Consellería de Educación, Universidades e Formación Profesional. Da súa intervención, eu quixera resaltar dúas cuestións. Unha primeira é poñer de manifesto a necesaria e imprescindible colaboración dos concellos onde se sitúan os centros de ensino obxeto de actuación, xa que o preceptivo trámite de licencia municipal obviamente non pode ser unha traba ou supoñer unha paralise da obra. Unha obra, ademais, que ten que ser executada sí ou sí nun tempo moi escueto e concreto, que precisamente o máis desexablemente na época estival en donde non hai períodos lectivos. Por lo tanto, para nos resulta inadmisible que a celeridade que se lle exixe a Xunta de Galicia, ás veces, pois non se lle pida tamén os concellos cando deles depende pois unha parte importante desa tramitación que permitiría a actuación da Xunta. E a segunda cuestión ten que ver tamén en relación co que estaba comentando, refírese precisamente á interferencia das obras en marcha ou programadas para o seu inicio no último trimestre, pois no día a día do curso escolar que está a piques de comenzar. Sabemos que primaria empeza o mércores próximo e o luns da seguinte semana empezan os alumnos da ESO. En ese sentido, nos quixéramos saber do Grupo Popular pois cales son as medidas adoptadas, se ten medidas adoptadas a Consellería ou que están previstas para que estas obras interfiran o menos posible no inicio de curso e na boa marcha do curso lectivo, como decía, estaba a piques de comentar. Nada máis, grazas. Gracias, señora Antón. Peche para o señor secretario xeral. Bueno, tentaba trasladar a súa señoría e ao resto da Cámara o esforzo en licitación e adxudicación efectuado este verán, que dá como resultado que aqueles compromisos que se realizaron no mes de maio hoxe sexan realidades. Tamén puxen de manifesto algunhas claves que inciden na execución das obras, desde a demora na obtención de licencia hasta as dificultades de suministración de materiales de construcción ou a dificultade de captación de man de obra, sendo obras tan parecidas a executar no mesmo período de tempo. Con respecto ao grado de execución, xa lles adianto que todas as obras de eficiencia enerxética estarán rematadas para o comezo do curso. O día 9, o vindeiro luns, boa parte delas estarán xa limpas para que se poida instalar o material que estaba previamente instalado nas aulas e comece o curso con total normalidade. As comunidades educativas poderán disfrutar dunhas instalacións máis confortables e enerxéticamente máis eficientes, que redundarán nun aforro na suministración que está neste momento calculado en 1.846.963 kilovatios hora ano de aforro enerxético en enerxía primaria. Ainda que o 100% destas obras estará rematada, pode quedar algún pequeno remate que, en todo caso, se efectuaría polas tardes, polo tanto, non vai interferir para nada no desenvolvemento do inicio do curso. Con respecto ás 22 obras de rehabilitación integral, a día de hoxe non está previsto que, en ningún caso, se impida o comezo da actividade lectiva en ningunha das obras, dado que a maiorande parte delas terán rematados os interiores. E algúns pequenos detalles poderánse realizar fora de horario lectivo. En algúns casos, Carballo, Bayona, Cambados, Ponte Cesures e Fonsagrada, o ritmo non é o que desexaríamos e, polo tanto, será preciso rematar algunhas aulas en horario non lectivo. O que sí se vai a ter que conciliar co período lectivo, ainda que
na meirande parte das intervencións fora do horario de clases e sometido a todas as medidas de seguridade, son as actuacións na exterior do edificio, basicamente a implantación do SATE ou a sustitución de algunhas ventanas, que rematarán ao longo do mes de outubro, aproximadamente hacia mediados do mes de outubro. Estas intervencións nas envolventes térmicas dos edificios, unido tamén aos cambios de enerxía a biomasa e a unha iluminación máis eficiente, permitirán un aforro de 6,3 millóns de kilovatios hora ano de enerxía primaria. En todo caso, quero salientarlles que esta semana se circulou a todas as empresas e aos coordinadores de seguridade e saúde de todas as obras o recordatorio de sinalizar e illar as zonas de obra e que non se actúe no horario lectivo para garantir a seguridade do alumnado e dos profesionais. Ao longo deste mes de agosto, o traballo dos técnicos da Consellería, que ademais dirixen as obras, como das empresas, é digno de mención. Ademais de adiar as vacacións, traballouse nas obras en períodos de fin de semana. Tanto a Conselleira como eu mesmo tuvemos ocasión desde o día 10 de agosto de visitar máis de unha vintena de obras para comprobar o estado das mesmas e facer as intervencións ou dar as indicacións que eran precisas. En todo caso, quixera rematar cunha mensaxe de tranquilidade de cara ás comunidades educativas, tanto ao profesorado como aos alumnos como ás familias, tamén cunha petición de comprensión e de paciencia en algúns casos. Calquera obra pública, nas nosas rúas, nas infraestructuras e, por suposto, nos centros educativos, causa pequenas molestias derivadas de adaptar a actividade non frecuente nun centro educativo co clima sosegado que preside a vida de todos os centros educativos. Os inconvenientes que se van a causar entendemos que son de carácter menor: circular por unhas zonas habilitadas, escoitar algo máis de ruído ou non poder aparcar dentro do recinto escolar. Entendemos que os beneficios que teñen estas obras en centros que levan construídos moitos anos e que non tuveron grandes intervencións superarán con creces estas molestias. Por último, quero dar un mensaxe de agradecemento en primeiro lugar a todos os técnicos da Consellería que sacrificaron o seu descanso neste verán por estar presentes día a día nas obras, aos técnicos contratados, redactores de proxectos, codirectores de obra e de execución e técnicos de seguridade e saúde, tamén as empresas que fixeron canto puideron para poder rematar canto antes e coas menores molestias posibles, e en resumo quixera finalizar dicindo que se actuou con celeridade, con previsión, nun período de tempo moi curto, pero que, aínda que poden xurdir algunhas incidencias menores, non afectarán de xeito importante o inicio do curso e, polo tanto, reitero ás comunidades educativas unha solicitude de comprensión e de paciencia para estas pequenas molestias e, sobre todo, para esperar o beneficio de todas estas obras. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor secretario xeral, por a resposta desta pregunta. Despedimos xa hasta a próxima intervención. Moitas gracias. E xa pasamos á pregunta 52772 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a supresión por parte da Xunta de Galicia do grao medio de formación profesional correspondente ao título de técnico en emerxencias e protección civil. Como dixen, estas preguntas a 2, 3 e 4 van a ir acumuladas, e damos ya benvida xa o director xeral de Educación e Formación Profesional, señor Corredoira, que vai contestar as mesmas. Por lo tanto, xa para formular a primeira pregunta ten a palabra o señor Rodil Fernández. Grazas, presidente, bon día a todas e a todos, tamén ao señor Corredoira. Como se indicábanos desde o BNG, formulamos esta batería de preguntas en relación pois ao sorprendente, case me atrevería a decir inaudito anuncio, non, que coñecíamos no mes de xullo deste ano, cando, tivemos coñecemento, primeiro a través dos medios de comunicación, despois a través das propias persoas afectadas e tamén a Asociación de Profesionais e Técnicos de Emerxencias do noso país, de que a Xunta de Galiza decidira, insisto, sorprendentemente, suprimir o ciclo medio, como se dicía ao comezo, de formación profesional
en emerxencias e protección civil que até o momento se viña impartindo no IES Losada Diegue da Estrada conxuntamente coa Axencia de Seguridade de Galiza, non? É un ciclo que, para situarnos e poñernos en contexto, digamos, estaba organizado ou planificado de maneira conxunta por parte da Vicepresidencia a través da Axencia de Emerxencias de Galiza e tamén a Consellería de Educación. Facía, o digo, sorprendentemente para, creo, todos os grupos, para as persoas que querían cursar este título, pero sobre todo tamén para o propio cadro de persoal que imparte aulas no mesmo, porque se fixo dun día para outro, despois de que rematara xa o período de preinscripción, existindo 76 persoas que estaban anotadas para concorrer ou optar algunhas das 30 prazas que oferta o curso, e os argumentos, se me permiten o calificativo, un tanto peregrinos da Xunta de Galiza para intentar polo menos justificar nun primeiro momento esa decisión de pechar o ciclo, era que se debía única e exclusivamente a cuestións de carácter técnico e organizativo derivadas das necesidades da Academia Galega de Seguridade Pública. É dicir, para entendernos ou polo menos a reflexión que facíamos desde o BNG era que o peche viña motivado ou intentaba xustificarse por parte da Xunta de Galiza por desavenencias entre dúas áreas do mesmo goberno, da mesma cor política, non? Entre a Consellería de Educación, entendemos, e a Consellería de Vicepresidencia. Sorpresa tamén polo feito de que no concurso xeral de traslados para o curso que comeza agora 2019-2020 adxudicara a propia Xunta de Galiza a través da Consellería de Educación unha praza vacante a un docente para, insisto, iniciar este curso 2019-2020. Cando tivemos coñecemento disto, desde o BNG reunímonos, insisto, coa Asociación de Técnicos de Emerxencias, trasladábannos desconcerto, trasladábannos preocupación, rexeitamento, por suposto, a esta decisión, algo que nos compartimos desde o BNG, e compartímolo por dúas cuestións. Unha, porque efectivamente supón un prexuizo enorme para 76 persoas que estaban preinscritas e que querían optar a unha, insisto, desas 30 prazas que oferta o curso. Primeiro, porque había certa incertidume que acontecería coas persoas que iban comezar a formarse no segundo curso do propio ciclo e que a Xunta xa se apurou a dicir que sí que rematarían a súa formación, pero tamén, de alguna maneira, unha sorpresa e preocupación porque estamos falando dunha formación absolutamente necesaria para algo que nos entendemos, e así o temos defendido desde o BNG nesta Cámara, que é algo imprescindible, que é a profesionalización dos servizos de emerxencia do noso país. E isto, é dicir, suprimir a titulación específica dese persoal de emerxencias e protección civil, supoñía ou supón, veremos a ver cal é a resposta, un golpe precisamente a esa profesionalización. Sorprendeu-nos, ademais, porque a decisión que adopta a Xunta de pechar o ciclo como que colisionaba coas declaracións que a propia Conselleira de Educación tiña pronunciado nesta mesma Cámara, no Pleno, a unha pregunta, a unha interpelación do señor Díaz Villoslada, lembrarán todas e todos, do Partido Socialista. E ali a señora Conselleira Carmen Pomar dicía, non, que isto era imprescindible, que era unha formación hipernecesaria para os servizos de emerxencia do noso país, e ademais chamaba a responsabilidade a outras administracións que teñen competencias en materia de emerxencias, nomeadamente os concellos, apelaba a esa responsabilidade para que nos pregos de condicións de acceso a este tipo de servizos pois se tivese en conta esta necesaria formación, non? E o primeiro que se me veu á cabeza é piden responsabilidade a quen predica pero non dá. Non, fagan o que eu digo, pero non o que eu fago, parece ser, non? Porque responsabilidade tería sido non pechar, por suposto, o ciclo, algo que non seguimos defendendo, pero menos aínda suprimilo ou mantelo en stand-by, non sabemos se ese é o plan que ten a Xunta de Galiza, dun día, insisto, para outro, despois de terse feito as preinscricións. Nos, insisto, desde o BNG seguimos reclamando que se manteña, que se garanta esa formación dos profesionais das emerxencias, que aposten, ademais, pola
profesionalización deste servizo e que se faga, por suposto, desde o ensino público do noso país. E isto non é algo que pida o BNG, a Asociación de Técnicos de Emerxencias, o resto dos grupos da oposición, senón que recentemente, o pasado mes de agosto, o Pleno do Concello da Estrada tamén acordou unha moción e aprobou unha moción pedindo e instando a Xunta de Galiza a manter esta titulación. Eu, para rematar, ademais de pedir que se manteña ese ciclo, nós o que queremos saber é cales son as razóns para que se decidise o peche, para que se executase o peche desta maneira, dun día para outro e con 76 persoas preinscritas, que quedaron tiradas. Nos non sabemos cal é, e iso tamén lle preguntamos, cantas persoas se viron perxudicadas finalmente, que pasa con esas 76 persoas preinscritas, que está, ou que pensa, ou que é o que van poder facer cando inicie o curso na formación profesional do noso país, e o máis importante tamén, que pasa con aquelas persoas que a nos consta non só optaran como primeira opción por este ciclo, sino que en algúns casos incluso non poñían unha segunda. Unha segunda opción. A nós, concluo con isto, parécenos incrible absolutamente que o argumento peregrino, non sabemos se agora se nos dará outro, o argumento peregrino que intente ou co que intente xustificar a Xunta de Galiza este peche é que son incapaces de garantir a debida coordinación e garantir o debido mantemento dunha titulación, porque parece que non se entenden entre dúas áreas, insisto, do mesmo goberno, da mesma cor política. Non sabemos, tamén o deixo así no aire, se a explicación que nos dé agora a Consellería de Educación será compartida por Vicepresidencia. De momento, pola miña banda, máis nada. Gracias, señora Rodil. Pasamos á pregunta 52792 do Grupo Parlamentario Socialistas de Galicia sobre a adxudicación de prazas para o ciclo formativo de grao medio en emerxencias e protección civil ofertado no Instituto de Educación Secundaria por en Lingua Antón Losada da Estrada. Para formular a pregunta, ten a palabra o señor Álvaro Martínez. Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día, señor director xeral. Bueno, é unha situación inédita. Tan inédita é que non parece casualidade que os catro grupos parlamentarios da oposición formulemos tres preguntas e unha proposición de lei relacionada con esta situación que eu me atrevería a calificar de esperpéntica porque, coincidindo coa exposición que acaba de facer a señora Rodil, temos que lamentar que é unha cuestión que afecta a dúas unidades administrativas do mismo goberno e, polo tanto, parece que esa pátina, insisto, no de pátina de seriedade, de rigor e de planificación que permanentemente adorna a xestión do Partido Popular ten algunha que outra mácula, porque resulta moi difícil entender que un procedimento que, como usted coñece perfectamente, que está máis que testado, máis que rodado, que, por certo, foi pioneiro no Estado no seu momento, como é o de solicitude e adxudicación de plazas en formación profesional, se vexa cuestionado porque, dunha forma absolutamente sorprendente, se elimina da oferta de ciclos formativos desta comunidade autónoma este ciclo medio de emerxencias e protección civil na Estrada de un día para outro. Máxime si temos en conta que ese ciclo formativo leva varios cursos, si non recordo mal, desde o curso 2015-2016 impartíndose de forma coordinada entre a Academia Galega de Seguridade Pública e o Instituto Losada Diéguez, e, porque, insisto, estaba nesa orde publicada o día 13 de xuño de 2019, que se publicou o 21 de xuño, donde se establece a oferta educativa de formación profesional. Estaba incluída nesa oferta. Estaba incluída na plataforma para que, como se dixo, 76 persoas optasen por recibir ensinanzas deste ciclo formativo de alta demanda e, ademais, alta necesidade nesta comunidade autónoma. E resulta que o día que se adxudican as prazas non se adxudica esa praza a ninguén. E a cuestión é, que parte do procedemento de coordinación entre as dúas unidades de administración fallou? Fallou a súa dirección xeral, fallou a Academia Galega de Seguridade Pública, fallaron os dous, porque está claro que alguén fallou. O que non pode ser é que teñamos un ciclo do que, ademais,
segaban permanentemente tanto ao Consello de Educación como a Vicepresidencia e tamén o Concello da Estrada, que é para todos os galegos, digamos, a cidade ou concello da seguridade pública de todos nós, porque ali se forman os profesionais deste ámbito, e de repente, insisto, desaparece. Cal é a explicación? Que explicación pode ter razoable, insisto, é que alguén tomou a iniciativa pola súa conta nos últimos 15 días do mes de xuño ou nos 15 primeiros do mes de xuño, decir, non, non vamos a impartir este ciclo formativo? Como pode ser que este incluído na planificación e que desapareza sin advertirlo, que se permita aos alumnos e alumnas solicitar ese ciclo formativo e que de repente non se adxudique plaza? Francamente, eu ardo en desexos de oír unha explicación coherente, repito, non algo que nos, digamos, justifique de calquera maneira esta realidade. E, polo tanto, como os argumentos básicamente son os mesmos que expuxo xa a señora Rodil en aras da brevidade, porque creo que o verdadeiramente importante vai a ser oír a súa creativa resposta, pola miña banda, nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Álvaro Martínez. A seguinte pregunta é 52.913 do Grupo Parlamentario Mixto, sobre a demanda á Xunta de Galicia para o mantemento do ciclo de formación profesional de grao medio en emerxencias e protección civil no Instituto de Educación Secundaria Plurilingüe Antón Losada Diéguez da Estrada, no curso 2019-2020. Para formular a pregunta, ten a palabra o Sr. Vázquez Verao. Grazas, presidente. Pois exactamente a cuestión que nos preocupa a todos os grupos hoxe aquí é por qué, que expliquen detalladamente cales foron as razóns desa supresión abrupta, esperpéntica, poñámoslle os calificativos que queiramos, porque realmente é inaudito, non? Esa supresión do ciclo medio de emerxencias na Estrada, neste Instituto Losada Diéguez, unha vez pois pasado ese período de solicitude, cando xa tantas persoas se inscribiran para este ciclo, que lembremos, é un ciclo con demanda, é un ciclo con saída profesional, é un ciclo necesario para esa profesionalización das emerxencias que todas e todos, coa que todas e todos dicimos estar de acordo, non? Por iso a cuestión xa foi exposta aquí suficientemente a exposición de motivos, así que a cuestión é ir directamente a unha explicación detallada, e por iso unha das preguntas que trasladamos é se hai algunha discrepancia entre as consellerías de Vicepresidencia e Educación, porque non entendemos que un ciclo, como xa foi exposto, impulsado por dúas áreas do goberno galego, dun día para outro pois parece que hai cuestións, perdón, cito literalmente, motivos técnicos e organizativos que non se explican e que deberían explicar detalladamente nesta comisión. Falamos pois dunha situación que non só afecta a esas 76 persoas que se inscribiran para 30 prazas, senón tamén, e aí engadimos un elemento máis na pregunta, a unha comarca interior que unha vez máis pois perde, como outras comarcas, perde un servizo público, porque ao final esta legislatura do rural e tamén a legislatura de aposta pola FP pois non cadra logo cos feitos. Suprímese un ciclo de formación profesional de emerxencias, un ciclo sobre do cal o goberno se gababa de telo impulsado, e pois finalmente suprímese nunha comarca, unha contorna rural, unha comarca interior, na cal pois este tipo de servizos públicos tamén xeran pois dinámica económica. Por iso unha das preguntas é se son consciente, a Xunta si é consciente do impacto económico que xera pois esta supresión de servizos públicos. A segunda cuestión é obvia tamén, é se se vai recuperar este ciclo de emerxencias na Estrada e cando, porque Sinalúa Xunta, que era unha situación transitoria, queremos saber ata cando, e, sen embargo, a tenor da emenda presentada polo grupo do Partido Popular a proposición non de lei que hai sobre esta cuestión, pois todo indica a que non vai ser así, porque é unha emenda que se move na ambigüidade, e a pesares de que, como xa foi exposto, houve unha moción no Concello da Estrada aprobada por unanimidade a instancia de Móvete pola Estrada, que precisamente instaba a Xunta a manter claramente o ciclo de emerxencias no IES da Estrada. Polo tanto, gustaríanos saber canto vai durar esta situación transitoria e se efectivamente se vai recuperar o ciclo de emerxencias e se se vai recuperar na Estrada. Logo, tamén nos preocupa, como nos ten trasladado o alumnado afectado, que sucederá pois con ese alumnado de segundo curso, esas 27 persoas que teñen que continuar a súa formación, se van ver garantida a normalidade educativa,
E tamén, pois, evidentemente, o que vai suceder co persoal relacionado co ciclo de FP. Un dos elementos que indica a improvisación da Xunta é que se adxudicara unha vacante de docente no centro na especialidade de procedimentos sanitarios e asistenciais e, despois, pois, incomprensiblemente, se suprime este ciclo. Nada máis porque non creo que faga falta abondar nos argumentos, simplemente que o que demandamos toda a oposición e, sobre todo, o que demanda a cidadanía de Estrada, o alumnado afectado, as profesionais de emerxencia, pois é respostas claras, explicacións claras por qué e cando se vai recuperar este ciclo e se se vai recuperar na Estrada. Gracias, señora Vázquez Verao, por a resposta das preguntas. Ten a palabra o señor director xeral de Educación, señor Corredeira. Muchas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Bueno, creo que non estamos en ninguna situación nin inaudita, nin esperpéntica, nin vou tampouco dar ninguna resposta creativa. Creo que vou dar unha resposta a unha situación que se produciu pues, ao longo do proceso de posta en marcha deste curso en relación coa formación profesional, que se deron estas circunstancias xa anunciadas no seu momento, nunha formación como a Emerxencia de Protección Civil, co que procuramos, pois, eso, contar con persoas preparadas e ben formadas nun contexto de formación de alta calidade, como que se está a facer na escola na GASP, e, polo tanto, pois, nesa liña seguiremos continuando. Penso que, tal como decía a consellera na súa comparecencia, resulta de utilidade para o conxunto da sociedade galega, pois, ese acordo asinado entre a Consellería de Presidencia e de Educación sobre a colaboración educativa para a formación en áreas como son as ensinanzas de formación profesional, neste caso da seguridade e medio ambiente, e tamén, como no caso das ensinanzas deportivas, porque existen outros ciclos vinculados pois, tamén ao ámbito deportivo que se fai colaboración pois, con esta consellería. Igual que hai outras consellerías nas que hai unha colaboración moi intensa e unha coordinación con todas elas en relación coa oferta de formación profesional e a planificación da formación profesional, como creo que ben coñecido. En setembro de 2015 pois, asinouse este acordo entre Vicepresidencia e Consellería de Educación para a colaboración neste eido de formación profesional e ensinanzas deportivas e pois, chegouse a ese acordo de postar en marcha do ciclo formativo de emerxencias e protección civil conxuntamente entre o IES Antón Losada Diéguez e a GASP. É un ciclo formativo moi complexo, desde o punto de vista organizativo polas instalacións e o profesorado que requiren. Non existe no ámbito educativo nin instalacións nin profesionais para poder impartir estas ensinanzas. De aí que a exclusividade da GASP en relación pois, con súas especialidades e instalacións pois fan idóneo que se poden utilizar para impartir este ciclo, xunto con moitas outras cousas que a Academia Galega de Seguridade ten obriga de realizar. Nesa cláusula pois, establecía que na Academia Galega de Seguridade se daría o ciclo de mantemento e comprobación de funcionamento de medios materiais empregados na prevención de riscos e incendios e riscos de incendios e emerxencias, vixilancia e intervención operativa en incendios forestais, intervención operativa en extinción de incendios urbanos, intervención operativa en sucesos de orixe natural, tecnolóxico e antrópico, intervención operativa en actividades de salvamento e rescate, inspección de establecementos, eventos e instalacións para prevención de incendios e emerxencias, e coordinación de equipos e unidades de emerxencias. Establecíase que, ademais, o profesorado, bueno, máis que o profesorado, os especialistas, que profesionais da Academia de Seguridade pois poderían impartir como profesorado especialista, que non son profesores desde o punto de vista de pertencer ao corpo de profesores, pero sí son os que saben da materia, polo tanto, son os que poden impartir. De aí que fose necesario este tipo de acordo. Pois no caso de bombeiros, policías, técnicos de emerxencias, de protección civil, que son os que imparten pois, todos estes módulos, por ser eles os especialistas. No caso do profesorado de formación profesional, pois quedaban para eses módulos comuns, como a formación e orientación laboral ou empresa e iniciativa emprendedora, e ademais un módulo no que hai profesores e de que os que teñen que ver co ámbito sanitario ou de apoio psicológico en situacións de emerxencia e atención sanitaria inicial en situacións de emerxencia. E para iso dotouse ademais un profesor da especialidade sanitaria que este curso dotouse ademais con concurso de traslados de destino definitivo, o cual é unha clarísima razón de que hai unha vontade de que esas enseñanzas estén onde teñen que estar. Por tanto, nin hai ningún erro organizativo, ningún tipo de situación, digamos, que se poida pensar o que non é, para nada.
que ocurriu nestes últimos... Bueno, que ocurriu nestes últimos anos? Pois que unha vez que se empezou a impartir o ciclo de emerxencia, pois con este resultado, pois foron, evidentemente, xa tres xeracións. Estableceuse en 30 alumnos, é tamén un número importante, que é algo que se no seu momento pois tamén se valorará a capacidade máxima que se poida ter, pero empezouse con 30 alumnos por curso, e froito dele pois hai técnicos especialistas pois no especializados neste campo no ámbito laboral galego, además dos que xa existen, que foron formados na GASP, a parte dos ciclos formativos. Se o ciclo non existía antes, sí, hai especialistas, hai bombeiros, hai policías, hai técnicos de emerxencias, hai persoas que teñen competencias nese campo, que tamén haberá que darles formación pois no futuro a través das distintas vías de formación profesional. Que ocurriu neste curso? Pois tal como se dixo, antes de comenzar o curso, antes de iniciar a matrícula, pois se fai unha planificación desde o inicio, estamos en contacto continuamente entre as dúas consellerías neste caso, igual que coas outras, como antes decía, tanto a de Medio Rural, ou Medio Ambiente, ou Sanidade, ou Pesca, para a planificación das distintas ofertas cando hai unha administración especializada. Neste caso, ademais, temos unha relación pois moi intensa, porque ademais son ciclos combinados entre as dúas, que requiren ese tipo de colaboración, non só entre o centro educativo ou en torno a da DIEC e a GASP, sino entre as direccións xerais correspondientes e as subdireccións xerais implicadas. Deuse unha situación que veu inducida por unha regulación estatal, o Real Decreto 1449 de 2018, de 14 de decembro, polo que se establece el coeficiente de reductor de la edad de jubilación en favor de los policías locales al servicio de entidades que integran la administración local. Esta norma que deu como consecuencia pues un adianto da xubilación de un número moi importante de policías locais e, polo tanto, a entrada de un número moi grande tamén de persoas novas que necesitan formación. Entón, a Academia de Seguridade ten que dedicar obrigatoriamente o seu destino pues, para dar formación a policías locais, a policías nacionais, Guardia Civil, bombeiros, técnicos de emerxencia, e isto foi producido este ano. Xa no seu momento nos comunicaron pues, que iba a haber dificultades probablemente para impartición do ciclo de FP e estuvemos vendo e analizando conxuntamente as posibilidades. Estuvemos e mantivos en oferta precisamente porque había intención de manter o ciclo durante este curso, pues, vendo as posibilidades de ser impartido pues, en unha parte máis grande no IES Antón Losada Diéguez. Pero, como antes dicía, as instalacións que se requiren neste ciclo formativo, non hai máis que ver o Real Decreto que o establece, pues, ficha unhas exigencias moi grandes, moi diferenciadas do que teñen os centros educativos. E non poderse utilizar pois as instalacións da Academia Galega de Seguridade para o conxunto dos dous ciclos, pois optouse por hasta o final, que estuvemos esperando si era por ver se si era posible, dadas as circunstancias que se podían dar, de incluso facer algún tipo de oferta parcial de módulos, que ao final tampouco satisfaría o alumnado, porque non sería o ciclo inteiro, pois acordou de maneira, xa digo, transitoria e previa ao prazo de matrícula para que non houvesen persoas perxudicadas que estivesen matriculadas e despois non puderan facelo, senón con carácter previo. Puidose cortar uns días antes da solicitude, pero xa estaban algunhas solicitudes cando tomamos a decisión final. Esa foi a situación. O sea, non hai ninguna resposta creativa, foi a resposta dada no seu momento ante a situación que se producía, que non era aquela inmediata, senón que veña producido por esta circunstancia de necesidades de ocupación da Escola Galega de Seguridade, e transitoriamente durante este curso pues, optouse por non ofertar o primeiro curso. Non é que se suprime o ciclo non se suprime, o ciclo sigue sin impartir o segundo curso, seguiráse a impartir no futuro, o que non é por lo tanto ningún peche desde o punto de vista de peche de ensinanzas. Por tanto, creo que estamos en danse máis casos en Galicia en que se ás veces se fan ofertas alternativas, un ano ofertas o primeiro, o segundo ano máis o segundo ofertas o seguinte, danse moitas variables na oferta de formación profesional. Este é un caso que se produciu deste xeito, pero que non é tampouco unha situación que non se dera noutras situacións, noutros momentos, non? Por lo tanto, eu creo que non hai moito máis que explicar. É unha situación que se deu deste xeito. As instalacións tan específicas que se requiren, pois non teñen que ter un destino obrigatorio pola propia
obriga da Escola Galega de Administración Pública, e o centro, nos centros educativos non contamos con instalacións para poder, e nin se poden improvisar da noite para a mañá. Por lo tanto, é algo que optamos por esta decisión transitoria de non ofertar o primeiro curso durante este ano. Por lo tanto, creo que non é algo que se poida calificar nin de esperpéntico, nin de inaudito. Houve un plazo de solicitudes, solicitaron os alumnos, como decía un dos diputados que preguntaban, hai un procedimento moi regulado no que se establecen no plazo de solicitudes que poden pedir hasta 5 opcións distintas. Se non piden a primeira opción, se dá a segunda. A entrada faise por nota, os alumnos que teñen máis nota con título da ESO, pois entran por diante dos outros. Se non entran na primeira opción, entran na segunda. Por lo tanto, é un procedimento de acceso á formación profesional con carácter xeral, e que este ciclo formaba parte deles. E, por lo tanto, todos os alumnos que pediron alguna opción, todos están nas opcións que pediron, e hai algún alumno que só pediu esa opción, algún solicitante que só pediu esa opción diferenciada, esa opción única. Se pedise alguna outra, pois se lle daría. Evidentemente, se pide algo que en ese momento non hai, pois non se lle pode conceder. Pero prácticamente todos os solicitantes que solicitaron, además deste ciclo formativo, outros ciclos, se teñen a nota correspondente, pois entran polos procedimentos ordinarios de admisión. É evidente que todos os solicitantes, como moito, iban poder entrar 30. Por tanto, habería xa preto de 50 persoas que non iban a entrar tampouco neste ciclo. Por tanto, non podemos falar dun número importante de solicitantes, pero irían necesariamente a outros ciclos formativos porque non entrarían nese primeiro. En calquera caso, todos os que solicitaron e tiveron outras opcións, foi concedida todas as opcións que había. Desde o centro se puxeron en contacto con algúns deles para preguntarles se tiñan algún tipo de interés en alguna outra formación, no caso de que non solicitara ninguna. En relación cos alumnos do segundo curso, dos 27 que comenzaron o ciclo no pasado curso, este ano continúan en segundo, nas condicións que tiñan anteriormente. Por tanto, se garante a impartición con total calidade nas mesmas instalacións na Escola Galega de Administración Pública neste curso para os alumnos do segundo. Por tanto, non hai ninguna situación nova para este alumnado. Como antes decía, é unha situación que se deu por estas circunstancias provocadas por un cambio de normativa e unhas necesidades de uso da Escola Galega de Seguridade que non permite, como xa antes decía, improvisar instalacións que só existen ali ou en algúns sitios moi específicos e moi determinados en relación con este tema. Por a miña parte, nada máis. Creo que dei cumprida resposta ás preguntas que se me formulaban. Gracias, señor director xeral. Réplica dos grupos. En primer lugar, por o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra o señor Rodil Fernández. Grazas, presidente. É inaudito, é esperpéntico, pero é que ademais é unha chapuza. É unha chapuza. É dicir, se o que vostede di é certo, eu non teño outro dato para rebatirlo, entón eu vou darlle por certa a explicación que acaba de dar vostede, señor director xeral. Agora, eu, efectivamente, é inaudito, é esperpéntico. Imaginémonos calquera das persoas que estamos aquí, que vemos que hai aberta a convocatoria de preinscripción dun ciclo de formación profesional, que iniciamos todo o procedimento de tramitación, que nos preinscribimos, que empezamos a organizar tamén un pouco as nosas vidas, porque ademais de ter moita demanda, como efectivamente queda demostrado con esas 76 persoas preinscritas, sabemos por anteriores cursos que ven xente incluso de fora do propio país para cursar aquí ese ciclo de formación profesional en emerxencias. Vostedes imaginen iso e de repente dun día para outro vostedes dicen que eso, que se acaba, que se busquen a vida e como acabamos de ver, non, como xa había xente que iba a quedar fora, pois que máis nos dá, non, suprimir e cargar cando menos unha promoción. Pero é que, se é que é certo o que vostede di, ademais desa irresponsabilidade absoluta,
É dicir, vostedes sabían desde o mes de decembro que iban ter que entrar máis xente na academia para formar as novas policías locais porque se adiantaba a xubilación de algunhas das persoas que estaban. Vostedes sabían, dándolle por certo ese argumento, vostedes sabían desde o mes de decembro, e eu tamén lle dou a razón algo que dixo, non se pode improvisar unha alternativa, home, desde o mes de decembro de 2018 até xullo de 2019, a mí o que me parece unha irresponsabilidade, e insisto, unha improvisación inadmisible para unha administración pública, e que se abra o período de preinscripción e despois non se lle dé ningunha explicación o día que se decide pechar, ata que non sae o escándalo publicado nos medios de comunicación, ningunha súa explicación ás 76 persoas que están preinscritas para optar a unha desas 30 prazas. E este argumento que acaban de dar agora, que supostamente pois, xa viría xustificando as decisións da Xunta de Galiza, do Goberno da Xunta de Galiza, desde o mes de decembro de 2018, acabamos de oíla por primeira vez agora. Non informaron nin vostedes o Partido Popular na estrada. Creo que goberna o Partido Popular na estrada. É dicir, algo terán que informar polo menos ao goberno municipal que acaban de facerlle desaparecer dun plumazo unha das súas titulacións que sosteñen, como se dicía aquí, a súa oferta como concello e como comarca de formación profesional. E que a min, eu insisto, non é que me pareza inaudita, esperpéntica e irresponsable. É que agora, ademais, pareceme unha chapuza. Si é verdade o que vostede acaba de dicir, é dicir, que desde o mes de decembro sabían que non ia haber espazo suficiente para poder formar a un curso máis deste ciclo medio de formación profesional, vostedes alargaron e alargaron, e despois, dun día para outro, despois de abrir as prazas de preinscripción, vostedes deciden que no, que ao final que non se fai, é total, aquí paz e despois gloria. Eu, insisto, é que me parece dun grau de irresponsabilidade de xogar co futuro tamén das persoas que teñen vontade de se formar neste ciclo de formación profesional absolutamente inadmisible para un goberno. E máis, se é verdade, como di vostede, que desde o mes de decembro sabían que non ia haber espazo na academia para atendelos. Que vai pasar a futuro? Porque vostede deixou, e con isto remato, presidente, aquí en riba da mesa, eran 30 prazas até agora. A partir de agora iremos valorar a capacidade a futuro que teñan, eu pregunto, lle van recortar prazas. Imos saber xa que a partir do ano 2020 vai volver a recuperarse esta titulación, que se vai seguir facendo nas mesmas condicións. Eu creo que sí que hai que dar bastantes máis explicacións que as que deu ate o de agora, señor Corredoira, e que me parece, insisto, inadmisible dun grau de frivolidade absoluta, que vostedes, si é verdade que sabían desde o mes de decembro que iban ter que asumir unha maior carga de formación de policías locais, estivesen alongando todo isto ate o mes de xullo e permitindo, entre outras cousas, que houvese 76 persoas que xa, de alguna maneira, organizaran a súa vida e que habería que verse na situación destas persoas. Máis nada, presidente. Gracias, señor Rodríguez. Por o Grupo Parlamentario Socialista, o señor Álvaro Martínez, ten a palabra. Sí, gracias, señor presidente. Señor director xeral, a ver, inaudita a situación é, porque inaudito ou inaudita é aquelo ou aquela situación que causa asombro, que causa sorpresa, que causa extrañeza. Entenderá vostede a perfección, aínda tendo que defender esta situación que cause asombro, que un ciclo formativo, sexa cal sexa, se oferte, entre no proceso de adxudicación de prazas e se suprima no último momento. Como non vai extrañar? Como non vai unha decir, pero que tipo de planificación é esta? E o mellor de todo é que temos un culpable, temos un responsable desta situación, que é a Academia Galega de Seguridade Pública, porque, según se deduce da súa intervención, estiveron hasta o último momento pendentes de se a Academia Galega de Seguridade Pública era quen ou non de asumir esa formación especializada que require este ciclo formativo. Formación especializada que estou totalmente de acordo que existe, que é necesaria concurrencia de profesorado especialista que non existe dentro das especialidades dos corpos docentes e que pode proporcionar esa academia. Pero dixo vostede que estiveron mirando si se podía resolver ou non. E podo entender tamén perfectamente que unha vez que se publica un real decreto en decembro, como dixo o señor Rodil, do ano 2018, é dicir, fai 7 meses, fai 10 meses neste momento, non? Pero bueno, no momento da adxudicación, 7 meses
que dá un espacio de dotatividade aos policías e policías locais que queiran ou non xubilarse, non é predecible cantos van a facer uso desa posibilidade. É que eso xera unha incertidume, pero si xera unha incertidume sobre a capacidade de formación ás novas persoas que deben ser policías locais na comunidade autónoma, a Academia Galega e a Seguridade Pública, o seu sería que antes de entrar nesta situación de unha oferta inestable, como foi este caso, por parte desa Academia, se dixera a Consello de Educación, non podemos asumir a formación necesaria para o curso 2019-2020. Por lo tanto, suprimos o ciclo. Se dá unha explicación pública, que non deron vostedes en ningún momento a ninguén. É a primeira vez que hai unha explicación do responsable público da Xunta de Galicia dicindo cal é o motivo real de que non se poida poñer este ciclo en funcionamento. Díganlo vostedes antes. Creo que somos o suficientemente inteligentes como para saber que se hai unha xubilación en masa de policías locais na comunidade autónoma e é necesario formar a xente nova, non se pode facer todo. Pero díganlo a tempo e retiren ese ciclo de oferta, expliquen por que se vai a facer. Creo que a opinión pública sería quen de entenderlo. O que non é quen de entender a opinión pública é que nos vexamos nesta situación e que a día 6 de setembro de 2019 un director xeral da Xunta de Galicia veña a explicar que como consecuencia de un real decreto publicado en decembro de 2018 non se puido ofertar un ciclo en xullo do 2019. Sexan vostedes un pouco máis serios e, polo tanto, coordínense como é debido, porque, evidentemente, é necesaria esa coordinación para impartir este ciclo formativo. E o peor de todo isto é que non hai horizonte para recuperar este ciclo formativo. Xa non é unha cuestión de se hai unha reducción de plazas, se van a ofertar 22 ou 20, remato, señor presidente, sino que, ante esta situación de que non sabemos cantos policías locais se van a xubilar, tampouco a Academia Galega e a Seguridade Pública vai a ser quen de decir cantos alumnos pode formar neste ciclo formativo. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Álvaro Martínez. Por o Grupo Parlamentario Mixto, señora Vázquez Berau, ten a palabra. Sí, é que, abondando no mesmo, que non atopamos justificación para este xeito de proceder. Estamos a 6 de setembro, efectivamente, a primeira vez que sabemos cal é a razón da supresión abrupta deste ciclo, pero é que o Real Decreto, como xa foi exposto, é do 14 de decembro. Tiveron bastantes meses para ir vendo, sobre todo a Academia Galega de Seguridade Pública, si era quen ou non de impartir este ciclo. Pero, sobre todo, a pregunta é por que, ata último momento, non informan desta situación, non informan ao Concello da Estrada, non informan ao profesorado, non informan as posibles persoas solicitantes, permítenlles que, pois, moitas delas depositen as súas ilusións en cursar este ciclo e, abruptamente, pois, cancélano e, ademais, sen dar explicacións. Isto é o tremendo, non? Tampouco acabou de aclarar cando se vai poder recuperar este ciclo. Vostede di que a cuestión do concurso de traslados, desa praza de profesor, si xustifica que se vai seguir na estrada o ciclo, pero non teñen un horizonte temporal, non saben cando van poder recuperar este ciclo. A cuestión é que sigue sendo esperpéntica. 14 de decembro é o Real Decreto. Esperan ata último momento para cancelar este ciclo, que non ten xustificación alguna, e dende logo, pois a cidadanía da estrada e sobre todo as persoas solicitantes non merecían este trato. Gracias, señora Vázquez Berau. Turno de peche para o señor director xeral. Bueno, creo que expliquei claramente a situación. A situación son as circunstancias técnicas precisamente nas posibilidades de impartir este ciclo de calidade nos dous cursos. Seguís a impartir o segundo curso nas mesmas condicións que se fixo sempre, e o primeiro curso pues, foi suspendido neste ano, neste curso actual. Por lo tanto, no futuro non hai ninguna previsión de que eso deixe de facerse así. Por lo tanto, o ciclo vai ter continuidade. Evidentemente que se poden tomar decisións nunha data ou noutra. Creo que o diputado do Partido Socialista pues, decía que era previsible que non coñecer exactamente cando podían, cantas persoas se poden xubilar nun momento determinado. A norma publica, se depois ten as consecuencias, e cando se planifica, faise no seu conxunto. E desde a Consellería de Educación e Vicepresidencia, a través da Escola Galega de Seguridade, pois estuvemos sempre en contacto vendo as posibilidades de poder organizar este ciclo nas mellores condicións nos dous cursos. E dai que se mantivo na previsión inicial e foi tramitado ao longo dos órganos correspondentes, porque o que propoñía precisamente o diputado do Partido Socialista era que cortáramos xa hai uns meses. Pois a mellor tampouco era a mellor solución. Claro.
Si hubiera solucións mellores, probablemente hubiéramos atopado. En ese momento estuvimos intentando buscar esas solucións mellores que permitisen manter o ciclo en condicións de calidade para que a continuidade do ciclo e os solicitantes pues, tuvesen a plaza que solicitaban. En ese sentido, creo que non se obrou con rigor e con boa fé, e ademais tratando de buscar a mellor solución posible ante unhas circunstancias sobrevidas. Poden parecer moitos meses, pero non son moitos meses. O ciclo a AFP empecé a planificar no mes de marzo, as consecuencias e os resultados dunha norma publicada en decembro non se coñecen hasta pasados bastantes meses. Por lo tanto, se xuntan no tempo pues, unhas consecuencias e unha planificación de outras enseñanzas, como é o caso deste ciclo. Eu creo que se deu resposta ás persoas que solicitaban os ciclos a través do procedimento establecido na admisión de alumnos. Todos os que solicitaron algún tipo de opción distinta a teñen. Moitos quedan na estrada facendo outros ciclos formativos. Ese suposto prexuicio económico creo que non é tal. Todos os alumnos que solicitan cursar enseñanzas a seguinte ano, por lo tanto, unha boa parte pues, van a estar na estrada noutros ciclos, os que son da zona. Os que son de outra zona, pues, probablemente adxudícaselles noutro lugar onde le solicitasen. Creo que estamos ante un caso puntual e moi aillado en relación coa formación profesional, que temos que recordar que hai máis de 50.000 alumnos en Galicia que cursan formación profesional a través de distintas modalidades, que se ven impulsando a formación profesional desde hai 10 anos, chegando a máis dun 50% da oferta con respecto que había. Somos das primeiras comunidades autónomas, tanto en número de alumnos en relación con outras etapas, como en resultados de titulados de formación profesional, grado medio, grado superior, en canto ao índice de edade no que están a cursar, e, por tanto, creo que a aposta da formación profesional da Xunta de Galicia, da Consellería de Educación, en calquera das especialidades, pues, non pode ser posta en dúbida en ningún caso. Faise sempre todo o posible para ter a mellor oferta en todas as circunstancias, pero hai casos pues, como este, na que se requiren unhas instalacións moi específicas, moi especializadas, profesionais que non existen no sistema educativo e que non se poden nin improvisar, nin crear de cero, porque non hai posibilidades de facelo no sistema educativo. De aí que se teña que contar, pues, neste caso, pues, como é a Academia Galega de Seguridade, que ten neste momento, nestas circunstancias, pues, unhas obrigas que non lle permiten dispor de todas as instalacións para o uso do ciclo neste curso, que retomaremos, e así o estamos a facer, pues, con eles, pues, o estudo da situación para poder proseguir co ciclo formativo por as mellores circunstancias de calidade para que os profesionais do sector da seguridade e da prevención pues, poidan ter esa oferta, non só desde o punto de vista de ciclos ordinarios, sino en calquera das outras modalidades, e potenciar a oferta de formación profesional de Galicia nesta área tan, tan importante pues, como é a de seguridade e prevención. E por a miña parte, máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Corredoira, pola súa resposta. Despedimos xa hasta a próxima oportunidade. E pasamos xa de seguido ao punto 2, que é a proposición non de lei, e en primer lugar temos a 47.893 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre o inicio por parte de Xunta de Galicia antes do remate de 2019 das actuacións necesarias para recuperar e poñer en valor o patrimonio arqueolóxico existente na unidade de intervención U17 no barrio da Tinería da cidade de Lugo. Para defender esta proposición de lei, ten a palabra o señor Rodríguez Fernández. Grazas, presidente. Si volvemos a traer, creo que debe ser un dos barrios de Lugo dos que máis se ten falado neste Parlamento, a situación a que se atopa non só o barrio en sí mesmo, sino o proxecto de rehabilitación e rehabitación que xira ao redor deste barrio tan emblemático e corazón do casco histórico de Lugo, que é o barrio da Tinería. Nesta ocasión quixemos poñer o foco desde o BNG nunha das unidades de intervención que estaban previstas nese proxecto, que se remonta xa ao goberno bipartito, e na que se atoparon nesta unidade de intervención 7, na que se atoparon uns importantes restos arqueolóxicos e bens patrimoniais de enorme
de enorme vai dicir que xa viña o señor Fernández Prado do proxecto anterior do goberno do señor Fraga, pero nin punto de comparación podemos poñer negro sobre branco a ese respecto sobre o ambicioso proxecto de rehabilitación e rehabilitación dese barrio da Tinería que se desenvolveu durante os anos 2005 a 2009. Probadiso, ademais, foi o recoñecemento internacional que as propias Nacións Unidas fixeron a través dun importante premio Habitat a ese proxecto. Pero, bueno, non nos desviemos de cale o obxectivo desta iniciativa que defendemos hoxe desde o BNG e que ten a ver con eses, insisto, restos patrimoniais e arqueolóxicos que se atoparon nesa unidade de intervención 7, que actualmente eu convido a todas as persoas desta comisión a que se acheguen a ela. Atópase cercada por un valado metálico, debe levar aquelo ali anos e anos, nun estado de conservación absolutamente lamentable e absolutamente inadmisible para un predio que é propiedade da Xunta de Galicia, pero que, ademais, alendo máis, atópase situado a carón do Patrimonio da Humanidade que representa a Muralla de Lugo e tamén do Patrimonio da Humanidade que representa o Camiño de Santiago, que, como saben, no seu tramo primitivo atravesa este emblemático barrio da Tinería. No ano 2008, cando comezou este proxecto de inspección e de estudo arqueolóxico e patrimonial desta unidade de intervención, atopáronse enormes restos arqueolóxicos e patrimoniais. Nos informes que naquela altura desenvolveron as equipas de arqueoloxía que tiveron, que fixeron parte dese estudo e desa prospección que correu a conta da Dirección Xeral de Patrimonio, dábase conta en sucesivas publicacións de algúns deses achados, non? Insisto, de enorme valor histórico e de enorme valor patrimonial non só para a cidade de Lugo, que por suposto, senón tamén para o coñecemento da propia muralla que é patrimonio do conxunto da humanidade. Entre outras, atopáronse os fornos, que é un pouco no que nos centramos a nosa intervención, atopáronse aproximadamente uns 166 restos de fornos romanos, do Baixo Imperio Romano, a maior parte centrados na fundición de ferro, aínda que tamén aparecían outros que semellaban pois fornos máis enfocados á cerámica, algúns que parecían, non se sabía moi ben, se tamén poderían estar dedicados ao vidro. Isto representaría a maior concentración deste tipo de restos que se atopa no noroeste da Península Ibérica, pero se fose pouco toda esa concentración de fornos que nos chegan ao papel que a metalurxia tamén xogou no Imperio Romano, atopáranse dúas portas que estaban até o momento ocultas e que tiñan un deseño, unhas características que non eran semellantes tampouco ás que atopamos en aberto na muralla de Lugo. Atopáranse, entre outras, tamén, e iso foi feito público, insisto, durante os anos 2008 e 2009, rampas de acceso directamente ao adarve ou restos tamén, máis de ferramentas que estaban vinculados pois, con ese pasado defensivo e uso militar que a propia muralla tiña para a cidade de Lugo. Eu poñía o foco en cal é o estado no que se atopa esta unidade de intervención, este predio, que, insisto, é propiedade da Xunta de Galiza, pero poderíamos seguir camiñando, non, polo adarve da muralla e ver como se atopan as unidades de intervención que están pegadas, lindando directamente coa muralla, pero tamén con esta unidade de intervención 7, que é o caso do Pazo de Dona Urraca, ou un pouquiño máis cara adiante o tamén debatido aquí nesta Comisión Hospital de San Miguel. Sobre o que hai recentes promesas da Xunta de Galiza de dar continuidade aos proxectos de rehabilitación, pero que de momento, un ano despois desas promesas, o único que vemos que permanece son as silveiras sin rozar. Nos o que instamos, como ven na parte resolutiva da iniciativa, é a que a Xunta de Galiza reanude eses traballos de recuperación, de posta en valor, de estudo e de difusión deses restos arqueolóxicos romanos que se atopan nesta unidade de intervención e con isto tamén reimpulsar ese propio proxecto de rehabilitación e rehabilitación de todo o que representa para a cidade de Lugo, barrio da Tinería, que, insisto, é corazón do casco histórico e nos entendemos, e así o temos defendido nesta Cámara en máis ocasións, que debería ser motor de desenvolvemento social, económico e, por suposto, cultural e histórico tamén para a propia cidade. Non
non no futuro, sino no presente xa. Agardamos contar co apoio de todas as forzas da Cámara. De momento, máis nada. Grazas. Gracias, señora Rodul. Por o Grupo Parlamentario Mixto, ten a palabra a señora Vázquez de Arao. Sí, pois, por suposto, imos votar a favor desta iniciativa, toda aquela iniciativa que incida nesa necesidade para nos fundamental de recuperar o legado romano de Lugo, de divulgalo aínda máis, de estudalo aínda máis, e non só para o que é coñecer a historia da propia cidade de Lugo, senón pois que son elementos que nos permiten coñecer a historia de toda a Galicia nesa época, por ser unha urbe importante. Incidimos aquí tamén na necesidade de recuperar tamén ese proxecto, de darlle pulo a ese proxecto de un museo de interpretación da romanidade en San Fernando, que é tamén pois outro dos proxectos adiados por este goberno. Nos sempre defendemos nas emendas aos orzamentos a necesidade de dotar isto de ao final de fondos, que é onde se traducen as promesas, e sempre foi rexeitado polo PP. E a respecto do barrio de Atinería, o mesmo, dende a chegada do PP a Xunta, houve unha parálise total da rehabilitación, que lembremos é unha cuestión integral, é unha tarefa integral que compende pois a rehabilitación de vivenda, a dinamización comercial, a recuperación de patrimonio e tamén a tantas veces esquecida intervención social, un barrio pois degradado que non merece esa condición. E finalmente, pois a respecto da unidade específica, estamos a falar de restos de época baixorromana que falan de actividade económica dun período esencial para a historia de Galiza, que precisa aínda pois moitas máis fontes de información, na que pois o que era todo o noroeste un centro económico e cultural da romanidade. Polo tanto, pois non podemos máis que votar a favor, agardando éxito para esta iniciativa. Gracias, señora Vázquez Verao. Por o Grupo Parlamentario Común da Esquerda, ten a palabra a señora Chao Pérez. Por suposto, pola nosa banda, dicir moi brevemente que tamén imos apoiar esta iniciativa. É evidente, se mo permiten máis aínda para unha lucense como a min, a ausencia de continuar realizando intervencións no barrio da Tinería. Está perfectamente explicada a relevancia que ten este barrio para o centro histórico, tanto no que ten a ver co patrimonio como co desenvolvemento económico necesario para a cidade. Urxe comprometerse coa rehabilitación, coa conservación e aposta en valor de noso patrimonio, que, como aquí se dixo, se atopa na cidade nun estado realmente mellorable. Calquera o pode ver, basta dar un paseo para polo adarve da muralla para comprobalo. Mesmo lle parece que lle pasou así o conselleiro de Turismo e Cultura nunha das últimas visitas a Lugo. Recollía a prensa que preguntaba pola propiedade de algúns terrenos arqueolóxicos que son propiedade da Xunta, que dixo que habería que actuar canto antes, pero ese canto antes nunca se acaba de materializar. Polo tanto, nos imos apoiar esta iniciativa, esperamos que os titulares de prensa se concreten en prazos inmediatos, os propósitos se traduzan en orzamentos necesarios para a rehabilitación do barrio da Tinería. Polo tanto, agardamos que a iniciativa poda sair adiante. Gracias, señora Chao. Por o Grupo Parlamentario Socialista, ten a palabra o señor Álvaro Martínez. Sí, gracias, señor presidente. Bueno, eu creo que Lugo, ademais dunha cidade amurallada, é unha cidade abandonada pola Xunta de Galicia. E se non fora unha realidade tan triste para todos os que vivimos ali e que ocasionalmente damos a volta, unha, dúas, tres, as que sexan o adarve da muralla, e contemplamos desolados cal é o estado actual de toda aquela unidade de intervención, eu casi me permitiría facer un chascarrillo co que dixo a señora Rodil respecto ás vallas metálicas, que eu creo que se pode descartar que sexan de orixe romana pola súa estrutura e o material polo que están construídas, non polo tempo que levan ali, que casi xa entrarían casi nesa catalogación. Pero o certo é que, por parte deste grupo parlamentario, xa en setembro, en xuño do ano 2009, é dicir, fai 10 anos, se preguntaba pola situación desta unidade de intervención. Preguntábamos que decisións iban a tomar as consellerías de Cultura e Medio Ambiente,
territorio e infraestructuras respecto ás excavacións arqueolóxicas en bases desechados que describiu a perfección a señora Rodil, se pensaba continuar coas excavacións tal como estaba previsto, si se tiña algún proxecto para profundizar na investigación de algún dos importantes achados e si había algún proxecto para facer unha exposición in situ dese material que se atopou ali. A resposta xa do goberno, do primeiro goberno do señor Feijó, de setembro do ano 2019, non pode ser máis esperanzadora. Non pode ser máis esperanzadora porque se iban a adoptar as medidas necesarias para a conservación dos restos atopados, vese que eso se reduce a botar unha especie de tela plástica por encima, botar un pouco de terra encima e poñer esas vallas metálicas, que se tiña claro que había que facer un tapado provisional, ollo a isto, provisional, no ano 2009, cara a evitar a degradación dos restos arqueolóxicos e que se iba a instar, a través de Xistur Lugo, a que continuase cos traballos para poñer en valor toda esa unidade de intervención que, ademais, é de titular da Xunta de Galicia. Cal é a realidade? A mesma? Bueno, a mesma non, porque choveu moito desde, en sentido literal e figurado, desde estas respostas de fai 10 anos, pero o certo é que a situación da Unidade de Intervención 7 da Tinería en Lugo sigue sendo a mesma, e isto ten un único responsable, que é a Xunta de Galicia. Porque ríase antes o señor Fernández Prado, porque evidentemente tivo responsabilidade neste ámbito, pero é que o desenvolvemento urbanístico desa Unidade de Intervención lóxicamente teria que respetar, como é obvio, os achados arqueolóxicos, pero é que nin se pode respetar o que non está estudiado, investigado, delimitado debidamente, e moito menos falta todo o desenvolvemento urbanístico. O certo é que ali temos unha serie de predios pegados á muralla que é patrimonio da humanidade, que deberá ter unha protección especial e, polo tanto, un impulso e un celo especial por parte da Xunta de Galicia para a súa conservación, pero a realidade, lamentablemente, é a que, polo tanto, desde o noso grupo, imos apoiar esta proposición de lei que confiamos en que, tendo en conta o dito hasta ahora, saia coa aprobación unánime desta comisión. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Álvaro Martínez. Por el Grupo Parlamentario Popular, tengo la palabra el señor Antonio Sánchez. Gracias, presidente. Pues efectivamente, como dio Bloque Nacionalista Galego, la exposición de motivos de esta proposición non de ley o barrio da Tinería de Lugo é un espazo de enorme valor patrimonial. Nos concordamos totalmente con esta afirmación. Tanto é así, señora Rodil, que foi efectivamente o Partido Popular, como o compañeiro en tarefas de goberno en aquel momento, quien iniciou a recuperación deste importante espazo a través dunha iniciativa dirixida polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. O IGUS, a través dun programa de rehabilitación de núcleos rurais e cascos históricos, ven mantendo unha serie de investimentos e actuacións para pôr en valor esta área da capital lucense. E como tamén decía vostede, señora Rodil, en máis dunha ocasión se ten dado conta nesta Cámara sobre este programa e as súas consecuencias, que poden resumirse, a grosso modo, nun investimento de máis de 25 millóns de euros, o que permitiu a recuperación de edificacións que hoxe están totalmente rehabilitadas con destino tanto para vivendas, 87, como para locais comerciais, 23. Porque, señora Rodil, ademais de ter ambición, hai que ter xestión. O Benegaso ten ambicións, ás veces, persoais, onde o Grupo Popular a ambición acompañamos coa xestión. Por eso, a tinería está hoxe como está. Pero temos que decir que ademais destas actuacións, hai que engadir outras que tamén son obxecto de recuperación e tamén de preocupación por parte das súas señorías que se teñen debatido nesta Cámara, como a Pazo de Doña Urraca ou o antigo Hospital de San Miguel. Sobre estes dous edificios, concretamente, xa se informou dos pasos que se están dando. No caso do Pazo de Doña Urraca, o convenio sinado entre entón a Consellería de Infraestructuras e Vivenda e a Axencia Turismo de Galicia para destinar a Oficina de Turismo e Centro de Interpretación do Camiño de Santiago, e actuando tamén na súa contorno, urbanizando espacio exterior para espazo público e abrir precisamente esta edificación. No caso do antigo Hospital de San Miguel, coñecido tamén como a Casa Torre da Tinería, a súa recuperación servirá para crear un centro de promoción turística e gastronómica da provincia de Lugo, unha actuación que, como explicou
Bruno Seudía, conselleiro de Cultura e Turismo, conta coa participación e implicación da Asociación de Empresarios de Hostelería e Turismo de Lugo, xa que este espacio vai a ser cedido para a mesma como, que sirva para a potenciación do turismo lucense. Por lo tanto, comprenderán as súas señorías que é a Xunta de Galicia do Goberno do Partido Popular que mantén o seu nivel de preocupación e compromiso por seguir afondando en actuacións en investimentos que permitan recuperar e revalorizar o barrio da Tinería. Con respecto á cuestión concreta que trae hoxe o Bloque Nacionalista Galego a Comisión Cuarta, cómpre recordar que esta unidade de intervención é un ámbito no que a propiedade está repartida, insisto, repartida entre o IGUS e propietarios privados. Señora Rodil, señora Chao, non sexan vostedes tendenciosas. Vostedes están a dar información sesgada. Vostedes saben, ou deberían saber, que o IGUS, esa parcela da que estamos a falar, a UI7, o IGUS, como decía, só ten un 33% da superficie. Polo tanto, a meirande parte corresponde á propiedade privada. Na parte da propiedade do instituto xa se realizaron os correspondentes traballos arqueolóxicos e froito destes traballos descubríronse diferentes restos que xa foron documentados e protexidos in situ ata que se determine o seu destino. E ese destino ten que ir necesariamente ligado co que aconteza no resto do predio. E supoño, señora Rodil, que vostede sabe que hai un proxecto para esa unidade de actuación da parte privada que está presentado no Concello hai tempo. Hai tempo. E o Concello está negociando coa parte privada. Polo tanto, señora Rodil, compre que o seu grupo político leve unha iniciativa ao Concello, porque agora que forma parte del, seralle máis doado chegar a algunha solución. O señor Álvarez decía que Lugo é unha cidade abandonada. Efectivamente, señor Álvarez, é unha cidade abandonada polos gobernos municipais do Partido Socialista. Porque vostedes, ademais de reclamar que a Xunta actúe, algo poderían facer pola cidade. Pola parte da Xunta de Galicia está claro que temos ese compromiso, que temos esas ganas de seguir facendo xestión para a recuperación do barrio da Tinería. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señor Antón. Réplica para el señor Rodríguez Fernández. Gracias, presidente. También para que no se me esqueza, gracias también ao Partido Socialista, ao Grupo de en Común da Esquerda e, ou Común da Esquerda e ao Grupo Mixto polo seu apoio. Eu, así, varias cuestións. Eu tamén, vostede comezaba dicindo que nos daba razón a esa primeira frase que dá comezo á parte expositiva da nosa iniciativa, non? Que o barrio da Tinería en Lugo é un espazo de enorme valor patrimonial. Eu tamén lle vou dar a razón en algo, señora Antón, algo que dixo vostede que eu creo que certamente está vostede moi acertada nesa apreciación, é que a Tinería está hoxe como está pola xestión do Partido Popular. Eu creo que iso, que o temos claro en Lugo, que o ten claro a veciñanza do barrio da Tinería, e que as consecuencias do estado no que está hoxe o barrio da Tinería están á vista de todos. E creo que esta unidade de intervención, pero insisto en que tamén as que dan continuidade a parte lateral interior da muralla nesa zona tamén dan boa conta. Porque a min hai algo que me sorprende moito, non? Por iso, cando o señor Fernández Prado facía esa apreciación, non, de cando comezara o proxecto de rehabilitación e de rehabilitación, a min algo que me, non sei, cáusame chiste, porque o conto é triste, pero tampouco nos imos poñer a chorar, non? É que para darlle tanto valor ao proxecto, non? E para estar constantemente coa ladaíña de cando se inicia ese proxecto e con quen no goberno, para darse tamén tantos golpes de peito reivindicando aquel goberno e aquela idea de Fraga, o barrio leva 10 anos paralizado, absolutamente paralizado, sen que se tivesen desenvolvido moitos dos proxectos que estaban vinculados a esa rehabilitación necesaria e rehabitación do propio barrio, porque algo que tiñamos moi claro naquela altura do que tiña que ser o barrio da Tinería e que non podía, e a min
non me gusta, teño que dicilo, desde o BNG non compartimos tampouco esas iniciativas, algunhas delas explicabas agora a señora Antón, de que o obxectivo era reocupar tamén o propio barrio, darlle dinamismo económico, pero con unha diversidade tamén de distintos sectores, ocupalo interxeracionalmente para evitar eses procesos de xentrificación dos que tamén se ten falado en algunha ocasión nesta Cámara, e agora vemos que todos os proxectos que ten o Partido Popular están ligados o turismo. Ese hospital de San Miguel do que se falaba, o Pazo de Dona Urraca, que tiña tamén unha vertente social de estudo, de centro de documentación e de tamén intervención no propio barrio, na cidade, no conxunto do país, agora dignos que vai ser tamén sede da nova oficina de turismo. É dicir, vemos que se deturpa completamente o proxecto que se deseñou entre os anos 2005 e 2009, máis alá de que, insisto, moito nisto leva 10 anos absolutamente paralizado. E unha das mellores mostras e un dos mellores exemplos desa paralización é esa unidade de intervención 7, porque aínda dándolle a razón efectivamente a que non é por enteira a titularidade da Xunta de Galiza nese predio, eu tampouco, e a propia, creo, Dirección Xeral de Patrimonio, no último informe que ten remitido sobre ese proxecto, macroproxecto, que os distintos propietarios privados teñen para esa parte da unidade de intervención, non se axusta nin con moito ao que ten que ser calquera iniciativa que se desenvolva, insisto, ao lado do patrimonio da humanidade que representa a muralla de Lugo, ao lado do outro patrimonio da humanidade que representa o Camiño de Santiago, que atravesa ese corazón do casco histórico na súa vertente primitiva, e que tampouco debería ter cabida nun espazo, insisto, no que se teñen recompilado, recollido e estudado en parte, aínda que non por enteiro, todos eses bens patrimoniais e restos arqueolóxicos dos que antes eu daba conta. E aínda, e isto témolo posto en riba da mesa moitas veces, aínda que non sexa 100% titular a Xunta de Galiza é responsável última e en exclusiva da salvagarda da protección e da conservación do patrimonio cultural que se atopa no noso país, como se indica na lei do ano 2016. E é absolutamente inadmisible. E ademais non se admitiría que se atopasen restos arqueolóxicos no estado no que este se atopan ao lado dun patrimonio da humanidade como é a muralla. Eu creo que o teño dito aquí en relación con algún outro espazo do propio barrio da Tinería. Ninguén admitiría que unha silveira estivese a monte como está esa unidade de intervención e outras no barrio da Tinería ao lado da Catedral de Santiago de Compostela. Ninguén o admitiría e tampouco creo que debamos dalo por bon en Lugo. Grazas. Gracias, señor Rodil. Pasamos á seguinte proposición non de lei, que é do Grupo Parlamentario Común da Esquerda, sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego en relación coa situación en que se atopan os investigadores de alto nivel contratados polas universidades galegas na súa etapa postdoutoral como consecuencia da demora na publicación da resolución de novas axudas correspondentes á modalidade B para a renovación dos seus contratos. Para a defensa desta proposición, ten a palabra a señora Chao Pérez. Grazas, presidente. Bo día de novo. Hoxe traemos unha iniciativa que, entendemos, puxo en evidencia a ausencia de política e compromiso real coa máis ido goberno galego. Xa hai tempo que alertamos nesta Cámara de que corren malos tempos para a ciencia, moi malos tempos para a investigación de calidade independente acosada nos últimos anos coa excusa permanente da investigación. E hoxe imos falar dun programa específico de investigación universitaria que tivo bastante eco mediático antes do parón estival. O programa I2C da Xunta, como saben, é un dos programas de referencia para a captación e retención de talento científico en Galicia. Dotado cun orzamento de 8,5 millóns de euros, ofrece a posibilidade de que as universidades galegas contraten persoal investigador de alto nivel na súa etapa postdoutoral, despois de que pasaran durante 2 anos por centros de investigación de prestixio noutros países. Ata aquí, todo parece maravilloso. A cuestión é que despois de 3 anos, na que se denomina modalidade A, as investigadoras e investigadores teñen a posibilidade de renovar a súa vinculación cos universidades galegas durante outros 2 anos, que é a modalidade B. Un proceso para o que a Xunta de Galicia ten que publicar unha convocatoria competitiva.
Porén, este ano, a falta de previsión e un enorme atraso nesa publicación por parte da Consellería de Educación, que se fixo o pasado mes de xuño, deixou no paro durante uns días, en unha situación de grande incerteza, a 34 investigadoras e investigadores. 34 investigadoras e investigadores, cómpre sinalar, de primeirísimo nivel. O problema produciuse, como dicía, polo retraso da Consellería de Educación publicando a convocatoria que debía permitir a renovación dos seus contratos. Porén, ese proceso que debería ter comezado meses atrás non se vai resolver no mellor dos casos ata 1 de decembro. É dicir, o retraso implicaba 5 meses no paro. Nese momento, o colectivo de afectadas e afectados alertaron de que non era unha realidade nova, senón un problema que se repetía ano tras ano. Despois de explicar que o retraso citado paralizaba a súa participación en numerosos proxectos de investigación, alén de impedirlles impartir aulas durante o primeiro semestre do vindeiro curso, o goberno galego durante días decidiu dar a calada por resposta. Alertaban de que todo isto estaba supoñendo novos obstáculos para a súa estabilización, xa que un requisito indispensable para poder estabilizarse é ter horas de docencia. Finalmente, ante o eco mediático que tiveron as súas protestas, o goberno da Xunta de Galicia acabou rectificando e aceptando a aplicación do que era un dos puntos da nosa iniciativa que emendamos polo paso temporal, que era a creación dos contratos ponte. Insistimos nisto, ainda que estea resolto, porque nun primeiro momento a Administración Autonómica dixo que non era posible realizar os contratos ponte. Pero, como esas cousas que pasan normalmente co goberno galego, o que non é posible unha semana, a semana seguinte, non só é posible, senón que é necesario. E así pasou. Por suposto, poderíamos preguntarnos por que a Xunta de Galicia non actuou de inmediato e tivo que esperar a que as persoas afectadas denunciaran a súa situación en todos os sitios nos que lles foi posible. En todo caso, benvido sexa. Neste senso, poderíase pensar que esta é xa unha iniciativa sobrepasada polo calendario. Por que insistimos en traela? Pois porque todo o contrario, nada máis lonxe da realidade. Insistimos nesta iniciativa porque a ciencia galega non precisa parches, que foi o que ofreceu o goberno galego neste momento no que saltou a situación, senón compromisos estables. Non precisa de boas declaracións e palabras, senón recursos. Por iso presentamos esta iniciativa, co obxectivo de que a problemática que se viviu este verán non se repita, o goberno galego se comprometa na necesaria estabilidade para a carreira investigadora. Así, así cabe entender a nosa propia enmenda que presentamos á iniciativa na que propoñemos sustituir a parte resolutiva por tres puntos novos. O primeiro, resolver a convocatoria no menor prazo posible. O segundo, establecer prazos fixos para as convocatorias e resolución dos programas de investigación, de xeito que se garanta unha maior estabilidade para a carreira investigadora, e sempre antes do inicio do curso académico, de xeito que as investigadoras e investigadores podan planificar de xeito axeitado o curso académico. Este é un asunto fundamental, porque se as convocatorias se resolven iniciado o curso académico, as investigadoras perden a ocasión de dar aulas no semestre en curso, o que é un perxuízo claro para o momento no que teñan que dar conta dos seus méritos. En terceiro lugar, adaptar as convocatorias para que as avaliacións teñan en conta o tempo efectivamente traballado, de xeito que as mulleres ou homes que asumen permisos de maternidade ou paternidade non sexan penalizados. Outro asunto que entendemos fundamental, unha demanda que nos trasladaron as propias investigadoras e investigadores ao constatar que sufren un agravio comparativo evidente cando son avaliadas en períodos temporais estándar e elas non puideron traballar os meses que requerira os seus permisos de maternidade ou paternidade. Unha medida que axudaría a conciliación e que, dende logo, demostraría interese por parte do goberno galego de fomentar a igualdade tamén no eido da investigación. Polo de agora, máis nada. Gracias, señora Chao. Polo Grupo Parlamentario Mixto, ten a palabra a señora Vázquez Verao. Sí, por suposto, estamos a favor da,
da iniciativa e da autoenmenda presentada. E como xa contábamos con esa actualización da iniciativa, o único que presentamos é unha emenda de adición que, aínda que non se aceptase, pois votaríamos, por suposto, a favor da iniciativa, que ten que ver pois con unha dos fondos da cuestión, non, que xa foi explicado pola proponente, que esa falta de aposta polo investimento real en I+D+I, porque lembremos que estamos nun dos países onde menos se inviste en relación ao PIB en investigación, desenvolvemento e innovación. Por iso propoñemos que canto menos, pois en 2020 se chegue ao 2% do PIB e camiñar cara ao propósito fixado pois non por grupos da esquerda radical, senón pola propia estrategia 2020 da Unión Europea, o 3% do PIB en 2020. Parecíanos que un dos fondos da cuestión, como xa tamén explicou a proponente, é isto, a falta de aposta real por o I+D+I. En relación á iniciativa, é obvio que non é un tema novo. Na pasada legislatura xa houve unha movilización de investigadores e investigadoras por esta mesma cuestión. Lembremos que é o 13 de xuño de 2019 cando se publica na DOGA a orde de convocatoria destas axudas, co cal chega tarde, como sempre, non é algo novo, e co cal, pois, eso provocaba, alén de estar uns meses no paro, a imposibilidade logo de poder dar aulas porque se iniciaba o curso antes de que se resolvera a convocatoria. É un prexuízo non só para as propias investigadoras e investigadores de alto nivel, ese o apoio que a Xunta presta á investigación, senón tamén pois para as propias universidades, porque tamén ven cortada ese proceso de investigación e de docencia. Polo tanto, pois eso, non podemos máis que votar a favor da iniciativa. Gracias, señora Vázquez Verao, por el Grupo Parlamentario del Bloque Nacionalista Galego. Señora Rodil, tenga la palabra. Grazas, presidente. Sí, nos imos apoiar tamén a iniciativa a emenda de sustitución. Eu simplemente algunhas cuestións en relación ao que se dixo, nos compartímolo, non? Que é o que se evidencia co que aconteceu hai uns meses e que foi resolto finalmente por unha movilización social, unha organización por parte das persoas que estaban afectadas por esas demoras e pola situación que se lles ia xerar de ir directamente ao desemprego e os prexuizos que iso carrexa cando estás inmerso nunha carreira de investigación en proxectos de investigación, e como ao final o Partido Popular tivo que darlle resposta e atender as súas demandas. Para non só que deixa isto de manifesto, e hai outros exemplos, agora falarei do que dan boa conta disso, é que o que precisa neste país a investigación desde un punto de vista académico, universitario, pero a investigación, o desenvolvemento e a innovación é convertirse en prioridade política para o goberno deste país. E telo en consideración e planificar as políticas públicas ao redor da I+D+I como un elemento central no desenvolvemento social e económico de Galiza. De Galiza hoxe, no presente, pero sobre todo da Galiza do futuro, non? Cal é o proxecto que se ten para o país e para o modelo económico que se desenvolva aquí en Galiza. Aquí o único que vimos é que na década que leva gobernando o Partido Popular, a min é que estaba escoitando agora a señora Vázquez Verao dicir eses obxectivos do 3% da estrategia da Unión Europea, pero é que estamos por debaixo do 1%. Porque nos levan recortado nos últimos 10 anos até situarnos nunha cifra de investimento en I+D+I neste país por debaixo da que había no ano 2008. É dicir, que levaron durante 10 anos cara atrás a este país, lonxe de ir apostando, que evidentemente coa coxuntura económica que existía, coas limitacións que isto xeraba, pero ao contrario do que fixeron outros territorios que están á vanguarda, como pode ser o caso de Euskadi, como pode ser o caso de Navarra, onde se apostou, porque iso debe ser o motor sobre o que se desenvolva económicamente un país, pois aquí a Xunta de Galiza decidiu facernos retroceder máis dunha década. Entón, claro, situarnos nun obxectivo do 3% do PIB, a min hasta me asusta. Temos máis exemplos de que a investigación para o Partido Popular é un cero á esquerda ou menos que nada todavía, non? Temos neste caso dous exemplos. Que se fai co programa que sostén precisamente estas convocatorias, que é o 561B dos orzamentos da Consellería de Educación, que se están transferindo, desviando fondos dedicados á investigación desde a Consellería de Educación para financiar cemento
na cidade da cultura, como xa temos denunciado neste Parlamento. Ou outro exemplo foi que nada máis entraron pola porta, tardaron un pouquiño máis porque tiña que dar continuidade aos programas que xa estaban en marcha financiados, pero foi suprimir no ano 2011 o programa Parga Pondal para sustituílo por isto que nada ten a ver, nada ten absolutamente a ver esta convocatoria coa consolidación da carreira investigadora neste país, e dan boa conta pois a situación da que hoxe falamos, pero tamén a situación de precariedade e de inestabilidade na que se atopan as investigadoras adscritas a este plan, e que nos trasladaron, creo, a todos os grupos, e que ademais fixeron público nos medios de comunicación. E a mostra de que é unha chapuza absolutamente, e a min algún día deberían explicar cal era a razón real para suprimir o programa Parga Pondal máis alá do sectarismo político, é que dividen en dúas modalidades, algo que non pasa ninguna convocatoria. Na Ramón y Cajal non pasa, por exemplo, que se creen dúas modalidades, pero é que na modalidade B, como se sinala tamén na parte resolutiva da emenda que se propón para a súa votación, xa se ofertan menos prazas das que se están financiando na primeira modalidade. É dicir, temos unhas convocatorias pensadas, deseñadas, polo menos vendidas públicamente para consolidar a carreira investigadora, e ti xa dis que das persoas que inician ese programa nin sequera todas elas van ser consolidadas nin van acabar. É dicir, que estás facendo un investimento nunha primeira modalidade para despois non darlle continuidade. É dicir, que é que, hasta desde o punto de vista, se só se quere usar unha perspectiva económica e mercantil, é absolutamente ineficiente, xa digo que non ten comparanza con ninguna das convocatorias ou programas semellantes que existan na nosa contorna. Eu con isto remato. Nos imos apoiar, temos constancia de que xa se resolveron todos os conflitos, demoraron moito no caso dun investigador en concreto, pero finalmente, polo que sabemos, nas últimas semanas xa asinou tamén o seu contrato ponte, e nos o que cremos é que o que hai é que ir a un modelo de investigación completamente diferente ao que ten instalado o Partido Popular nos últimos anos no noso país, porque non serve nin para os obxectivos que predican as súas convocatorias. Gracias, señor Rodir. Por Grupo Parlamentario Socialista, o señor Álvaro Martínez ten a palabra. Sí, gracias, presidente. Bueno, eu creo que estamos a falar de unha realidade que é unha Secretaría Xeral de Universidades francamente ineficiente, por non decir absolutamente ineficaz, que é moito peor, porque xa, se non se é eficaz, non se pode ser eficiente, non? Que a situación se podía ter resolto é evidente, e agora darei unha relación de datas que evidencian que isto cada vez foi a peor. Este non é un bo ano para a Consellería de Educación cando procedementos que xa están, digamos, rodados desde o punto de vista coloquial e tamén desde o punto de vista de procedemento, entran, por a razón que sexa, de forma inexplicable, en picado, e provocan estas situacións. Que ao final se resolven mediante contratos ponte, o que non se podía resolver. Como dixo perfectamente a señora Chao, o que non ten solución a semana seguinte está resolto, porque, evidentemente, hai un recoñecemento explícito nesa solución de que o procedemento se fixo mal, e hai que darlle solución a estes investigadores de alto nivel, porque evidentemente, entre outras cousas, a posibilidade de impartir docencia nas tres universidades galegas por parte de estos investigadores non só é algo posible, sino que é absolutamente desexable, é dicir, que os investigadores de alto nivel impartan docencia nas universidades, donde sino. Pero decía que é un procedemento coñecido e por eso é inexplicable a súa demora. Si collemos os 4 últimos anos, simplemente, vemos que no ano 2016 a convocatoria publicouse no DOGA en marzo e os investigadores da modalidade B asinaron os seus contratos o 1 de agosto do ano 2016. No ano 2017 publicouse en abril e asinaron os contratos o 1 de xullo. No ano 2018 publicase en maio e asinan os contratos o 1 de agosto. E no ano 2019, cando isto xa está máis que traballado, máis que experimentado, e con independencia de que haxa que someter aos participantes a un proceso de avaliación que debera estar previamente programado, publicase a convocatoria no mes de xuño e prevese a asinatura do contrato o 1 de decembro. Esta é a realidade, é unha realidade máis
irrebatible, non por codigueo, sino porque estou a falar de cousas que están publicadas nos diarios oficiais de Galicia nas respectivas convocatorias. Por tanto, non é algo interpretable. E que non é algo interpretable é que todos estes investigadores e investigadoras de alto nivel que iban a ser contratados no primeiro día de decembro se lles deu unha solución mediante un contrato ponte. Por lo tanto, estamos a falar dunha Secretaría Xeral ineficiente e, como xa dixo a señora Rodil, resulta evidente que a investigación universitaria, ese programa 561B da Consellería de Educación, Universidades e Formación Profesional, non é algo prioritario cando xa con independencia de que se desvíen fondos de investigación a construir edificios, deixanse sin executar de promedio entre un 30 e un 35% anual do inicialmente orzamentado. Por lo tanto, que non é unha prioridade é evidente. Que hai que cambiar esta realidade é evidente e que hai que dar unha solución a este procedimento para que non volva a ocurrir unha situación similar con estas persoas tamén evidente. Por lo tanto, este grupo parlamentario vai a votar a favor desta proposición non de lei. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Álvaro Martínez, por el Grupo Parlamentario Popular. Señor Fernández Prado, con la palabra. Gracias, presidente. Buen día, señorías. Permítanme, señora Gadil, solo un segundiño. Es verdad, es decir, porque claro, que se quedan apropiar de un proyecto que empezó antes y que se compraron, participé hoy, 30 y tantos edificios, pero el problema no es ese. Las unidades de actuación que a usted le fala y que dan esa imagen a Lugo no son competencia xunta, son competencia municipal, dos gobiernos que Obénega participó durante más de 10 años, por eso sigue así. Pero miren, indo a proposición non de ley, señora Chao, vostede o sabe, a proposición de ley era obsoleta porque esto está xa resolto, e además creo también que as enmendas tampoco é necesaria e innecesaria actualmente, porque esas cosas ya están faladas cos investigadores en marcha. Como vostede ben sabe, pois este ano, ademais o saben, hubo retraso por unha serie de recursos na licitación e iso levou a serie de problemas. Tamén, en acordo xa cas asociacións e co representantes dos investigadores, xa se acordou adiantar para evitar estes problemas o período de avaliación antes de que remate este contrato en modalidade A. Pero, en calquer caso, a mí me gustaría apuntar unha cousa que demostra o compromiso da Xunta con estes temas de innovación, e que este programa que pode acadar a estes 5 anos non o ten ninguna outra comunidade autónoma, só o Ministerio a través das Juan de la Cierva, e para que comparemos o que fai a Xunta en 3 meses, ao Ministerio levalle 12 convocar e 11 resolver, casi 2 anos. Porque aquí temos que ter clara unha cousa, non hai continuidade de contrato, son cousas distintas. E non todos, como decía o señor Ríos, que están na primeira fase, van a entrar na segunda, porque non son as mesmas plazas. Non hai unha continuidade e ten que haber ese período intermedio, porque son programas distintos. Pero quero insistir en que Galicia, e creo que isto demostra clara o compromiso que a investigación en Galicia, é a única comunidade autónoma que ofrece esta posibilidad de chegar aos 5 anos, aos 5 anos que permite a Lei de Ciencia, a única. Creo que é unha envexa por parte de outras comunidades autónomas. E, ademais, incluindo os 2 primeiros anos no estranxeiro, que espero que isto non lle chamen vostedes fuga de talento, incluindo os 2 primeiros anos no estranxeiro para volver logo aos grupos de investigación. Isto non o teñen as outras comunidades autónomas e a capacidade de chegar a estes 5 anos. Por outra parte, as outros temas que incluye, as datas xa están faladas cos representantes, pero as baixas de maternidade e paternidade a Xunta de Galicia sempre as financiou e ademais a prórroga destes contratos, pero non só iso, sino que ademais os convenios hasta que podan presentarse a seguinte convocatoria tamén están financiadas pola Xunta, cousa que tampouco fai nin o Ministerio. Creo que en isto Galicia volve tamén a ser un exemplo de ir por diante de outras comunidades autónomas e incluso do propio Ministerio. Por lo tanto, creemos na primeiro punto da nova enmenda xa se está a facer, os 2 e 3 tamén se están a facer, o punto 4 as plazas se adoptan en función do que precisan as universidades en acordo con eles. E como vostede ben sabía, se buscou unha solución incluso que vai a permitir a algún deles sobrepasar os 5 anos por un contrato ponte que foi a petición das universidades para darlle unha salida a algúns
problemas para a docencia destos investigadores. Por lo tanto, entendemos que sigue, que a pesar da emenda, sigue sendo innecesaria, apoyaremos esta proposición no de lei. Más nada, moitas gracias. Gracias, señor Fernández Parado. Réplica para a señora Chao Pérez. Grazas, presidente. En primeiro lugar, agradecer o apoio do Bloque Nacionalista Galego, do PSDG e do Grupo Mixto. En segundo lugar, pois, incredulidade, non, constatar o de sempre. O sea, todo isto está en marcha. Fíxese, Martínez Prado, que gratuito vir a esta Cámara dicir o que un queira. Non teremos máis que ler a seguinte convocatoria para ver como vostedes minten sen rubor algún en sede parlamentaria. Non é certo, non é verdade. Que se produzan as conversas non quere decir en ningún caso que estén tomadas as modificacións legislativas regulamentarias, que son o que estamos pedindo. O sea, que vostede pode dicir que se está falando, pero non se está facendo. Dende logo, non se resolve a convocatoria. Dende logo, non están establecidos xa uns prazos fixos. Non están adaptadas as convocatorias para que as avaliacións sexan individuais e teñan en conta o tempo efectivamente traballado por as mulleres que teñen unha baixa, un permiso de maternidade. E dende logo, vou insistir no cuarto punto, o que non en ningún caso se contemple adaptar as prazas ofertadas nas distintas modalidades do plan de investigación, de xeito que se fomenta a estabilidade laboral das persoas seleccionadas. E isto creo que é un punto de especial importancia, porque vou usar as palabras dunha das investigadoras que nos visitou. O objetivo debería ser non ter un plan de exportación de talento científico, que é o que está financiando a Xunta de Galicia, senón un plan de estabilidade do coñecemento científico. E isto non acontece. Non acontece porque formamos talento científico de primeirísimo nivel e unha vez rematado o programa non hai unha soa vía habilitada pola Xunta de Galicia para a estabilización do persoal. O único que hai é, hasta logo, se nos coñecemos, non nos acordamos. E non só iso. Pasa ao final, pero que pasa durante? Entre o primeiro, entre a modalidade A e a modalidade B, tampouco hai ninguna garantía de que as investigadoras e investigadores podan continuar, porque se reduce moitísimo o número de prazas entre unha modalidade e outra. Que sentido ten isto? Non sería máis sensato adecuar os recursos a unha carreira de consolidación da investigación de largo alcance, non financiar unha modalidade A, sabendo que logo vamos ter que facer unha criba do 30, do 40, do 50, do 70% de xente que non vai ter ninguna opción de continuar. A nos isto parecenos un despropósito, unha concepción errática da investigación por parte da Xunta de Galicia, que en lugar de comprometerse cunha inversión fundamental para o futuro do noso país, parece que está dando esmolas ás investigadoras e investigadores para que non enreden. En canto a emenda do Grupo Mixto, hai que dicir que concordamos absolutamente coa súa proposta. O incumprimento orzamentario é vergoñento, o propio plan galego de investigación falaba do 2% e estamos nun penoso 0,9%. Aínda así, concordamos, seguiremos facendo propostas nesta liña, como xa temos feito, apoiaremos calquera iniciativa nesta liña, pero entendemos que non debe entrar nesta iniciativa. Máis nada. Gracias, señora Chao. Pasamos á seguinte proposición de lei, que é a 52956 do Grupo Común da Esquerda, sobre a demanda á Xunta de Galicia destinada ao mantemento do ciclo de grao medio de FP de Emerxencias e Protección Civil. Para a defensa desta proposición, ten a palabra a señora Chao Pérez. Grazas, presidente. Pois vou ser moi breve, porque xa tivemos un largo debate sobre a cuestión da supresión desta titulación na formación profesional. Claro, imagino que non fun a única que despois das respostas da Dirección Xeral ten exactamente as mesmas dúbidas que antes, ou máis aínda, constátase que é un despropósito e que na Administración Educativa Galega o que máis podemos esperar é improvisación constante e falta absoluta de responsabilidade e de respostas claras. Non fun quen de sacar nada en claro, é sospeito que non serei a única. Os feitos son coñecidos, así que brevemente dicir que, como xa se comentou, a supresión foi inexplicable. Falamos dunha oferta formativa que tiña un grande éxito, e como aquí se dixo, a mesma consellera de Educación dixo en sede parlamentaria en decembro que estaba a resultar de utilidade para o conxunto da sociedade galega.
Non obstante, en xullo pasa a engrosar esa lista funesta de recortes curriculares que aplica cada ano o goberno de Núñez Feijóo. En decembro la de utilidade e en xuño suprímese. Bueno, un exemplo máis da falta de criterio ou do cambio de criterio constante. A cancelación do ciclo, como aquí se dixo, sorprendeu, tiña un éxito notable, a demanda superaba a oferta dunha maneira clara e rotunda, era o único, a única titulación deste tipo que se impartía en Galicia e deixase sin continuidade. Como aquí se comentou, a Asociación de Técnicos de Emerxencias e Protección Civil foron uns dos primeiros en denunciar a eliminación do título, subliñando a pertinencia da súa formación que noutras comunidades do Estado se recoñece, outorcándolle o rango de ciclo superior e non só de ciclo medio como acontecía en Galicia. Así as coas, nos entendemos que compre que a Xunta de Galicia rectifique este erro, que reverta un recorte injustificado que non só supón un prexuizo tremendo para o seu alumnado, senón que dan ao conxunto da cidadanía galega ou privala dunha formación imprescindible para avanzar na mellora da súa seguridade. Dicía a conselleira, está a resultar de utilidade para o conxunto da sociedade galega. Si ela considera que de utilidade, debería volver canto antes. Por todo isto, presentamos a proposición non de lei na que instamos a Xunta de Galicia a reverter o recorte do ciclo, do ciclo de grao medio de formación profesional en emerxencias e protección civil. Gracias, señora Chao. Por o Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra a señora Novo Fariña. Grazas, presidente. Bos días, señorías. Bueno, pois estamos outra vez ante un tema que acaba de abordarse pois por parte, efectivamente, dos tres grupos da oposición, hoxe nesta comisión. Xa que fixeron unha serie de preguntas relacionadas co ciclo medio técnico de emerxencias de protección civil, no que realmente esperábamos que o director xeral de Educación, bueno, pois de aclarar as diversas dúbidas, pero, desgraciadamente, pensamos que non. Ahora, señora Chao, trae unha iniciativa tamén referente a este ciclo. Mire, para poñernos en contexto, pois este ciclo no 2015 asinouse un acordo de colaboración entre Vicepresidencia e Consellería de Educación, e ao abeiro deste acordo, como xa se dixo aquí, pois no Instituto de Enseñanza Secundaria Plurilingüe Antón Losada, pois imparteuse este ciclo, que realmente é un ciclo novedoso e pioneiro en Galicia. Dentro deste acordo, na cláusula terceira, pois establecese que se impartirán nas instalacións da Academia varios módulos que, bueno, que xa citou aquí o director. E aparte dos módulos que aparecen na cláusula terceira, tamén hai outros módulos que se imparten pois coa intención de que os desplazamentos do alumnado sexan mínimos. Tamén na cláusula cuarta deste acordo, pois establece que a Academia pois deberá chegar o profesorado especialista para impartir os módulos que se citaron aquí. Por iso son necesarios eses acordos. Con data 19 de setembro de 2018, sonase unha adenda ao acordo de colaboración entre Vicepresidencia e a Consellería de Educación e, polo tanto, a formación práctica e teórica pois especializada era impartida na Academia e os módulos comuns no Instituto. Este ciclo pois require, como ben dixo o director, pois instalacións específicas e tamén require uns profesionais específicos que no sistema educativo non hai. Efectivamente, o curso 2019-20, que está a piques de comenzar, deixa de impartirse o primeiro curso de ciclo de grao medio. E, bueno, vostedes xa falan de eliminación, cando estamos que este ano seguirá impartíndose o segundo ano de formación os que acaban de superar o primeiro ano. A suspensión transitoria deste curso atende única e exclusivamente pois, a cuestións de carácter técnico e organizativo, como aquí se reiterou. O adianto da xubilación dos efectivos policiais está incrementando a actividade formativa da Academia. E esta institución é a que, por lei, ten que formar os opositores que superen os procedimentos selectivos. Hoxe mesmo saen todos os cursos que vai facer a Xunta para a Policía Local atender ás vítimas de violencia de xénero, que é realizado por profesores da Academia. Puntualizar tamén que a Xunta é a que convoca máis oferta, máis formación a través da Academia. Unha amplia e diversa oferta no que se multiplicou o seu gasto de formación nun camiño que xa se iniciou dende o 2015. Porque realmente é importante no eido das emerxencias, no eido da seguridade, a profesionalización, esencial, como dixo vostede na súa primeira intervención, señora Rodil, que a profesionalización é fundamental porque supón a base
para un óptimo funcionamiento das emerxencias. Por suposto que estamos de acordo. Entonces, intentáronse buscar solucións a unhas circunstancias, como se dixo aquí, e dende logo que dada a importancia deste, nadie dúbida da importancia deste ciclo e nadie dúbida tamén do importante que é a profesionalización no eido das emerxencias, hai que retomar unha solución e buscar, non se quere privar a ninguén de formación. Por lo que nos, en esta iniciativa, pues, presentamos unha enmenda que xa se comentou aquí ambigua. Nos pensamos que non é ambigua, pensamos que é unha enmenda na que queremos estudar e analizar a reordenación das ensinancias da FP en emerxencias e protección civil en función das necesidades de profesionais da nosa comunidade. Xa digo, un ciclo importante, tan importante como tamén a formación, e hai que retomar e buscar unha solución. Moitas gracias. Gracias, señora Novo Fariña. Por o Grupo Parlamentario Mixto, ten a palabra a señora Vázquez Verao. Pois nos, a respecto da enmenda do Partido Popular, seguimos considerando ambigua. E así porque nin sequera se fai referencia a Estrada. Non entendemos como non se pode nesta comisión aprobar por unanimidade unha PNL como a que presenta o Grupo Común da Esquerda, cando, en teoría, pois todos os grupos están de acordo e así manifestaron no pleno do Concello da Estrada. Para nos, as explicacións dadas pola Xunta hoxe, pois evidencian esa improvisación, esa falta de ter un horizonte temporal para a recuperación do ciclo, e consideramos pois absolutamente necesario un respaldo político a esa necesaria continuidade do ciclo de emerxencias na Estrada. Non entendemos por que o Partido Popular se move nesa ambigüidade, sí, porque ademais fala de reordenar as ensinanzas de FP, por o que deslizou o director xeral tamén dicía que podían mesmo variar o número de alumnado, e dicir, está todo no aire. Polo tanto, pois imos apoiar esta iniciativa sen dar máis argumentos que xa foron expostos pola mañá suficientemente. Gracias, señora Vázquez Verao. Por o Grupo Parlamentario do BNG, ten a palabra a señora Rodil Fernández. Grazas, presidente. Non podo evitarlo, señor Fernández Prado. Eu avisarei e darei cumprido conta no Concello de Lugo desa información que nos dá de que agora é o Concello propietario do Pazo de Drona, Urraca e do Hospital de San Miguel. E denunciaremos unha ocupación ilegal por parte da Xunta de Galiza. É que hai que ter, vamos, a cara de formigón armado. Indo a esta cuestión, por engadir simplemente algún elemento máis dos que xa temos exposto desde o BNG nas preguntas que formulamos directamente a Xunta, nos imos apoiar a iniciativa polo que dicía, non? Pola importancia que ten para o conxunto do país a necesaria profesionalización do servizo de emerxencias, e polo tanto que se manteña, que se dé a continuidade a este ciclo de grao medio, que noutros lugares do propio Estado español xa está avanzado moito máis como grao superior, por exemplo, que o contrario do que se está facendo noutros lugares, onde se tende a ir a un grao máis, non, de formación, de maior especialización, de máis horas lectivas, etc., aquí o que se tende é, pois, como vemos, a paralizar, non sabemos nin sequera até cando, porque non se nos aclarou, nos preguntamos, vai comezar no curso 2020? Non se dixo nada. E agora, con esa enmenda que formula o Partido Popular, a mí o que me queda máis claro é que se van recortar as prazas. Porque reorganizar que é? Sino a formación que é específica, non? Que non se pode impartir nunha aula de instituto, para entendernos, ten necesariamente que ser impartida na academia. Entón, que é o que se reorganiza? Porque aquí dixose, valoraránse cantas prazas se ofertarán en virtude das necesidades, e creo que na emenda tamén se pon, non? Das necesidades de profesionais na nosa comunidade. Entón, eu a única conclusión que saco en claro é, primeiro, que foi unha chapuza, como puidamos comprobar nas respostas do director xeral, e o segundo, que van recortar as prazas. Eu, se non, pois aquí, que se desmintase non é así. E imos apoiar a segunda razón,
razón, ou a terceira ademais da profesionalización, é que, o Parlamento non é o goberno, porque é ese rollo, que xa, perdón, ese argumento, non, de que xa escoitamos en máis dunha ocasión e con moitas iniciativas, de que como o goberno xa está facendo, non se van a apoiar determinadas iniciativas, o Poder Legislativo toma as decisións e os acordos que considera conveniente e diríxese, insta ou encomenda ao Poder Executivo o que lle pareza oportuno en cada momento. Entón, se o Parlamento entende que é necesario trasladar á Xunta de Galiza unha mensaxe clara e unha mensaxe rotunda de todas as forzas que aquí estamos representadas, de que ten que dárselle continuidade a ese ciclo de formación profesional, temos autonomía e independencia suficiente nesta Cámara para tomar esa decisión. Outra cousa é que se usen determinados argumentos como subterfuxos para votar que non é sentirse máis cómodo. É sentirse máis cómodo. Nos, insisto, que imos apoiar a iniciativa porque nos parece que hai que mandar unha mensaxe desde esta Cámara donde reside a soberanía do pobo deste país, aínda que limitada, de que a Xunta de Galiza non pode aprazar, comprando o argumento de que este ano non sexa posible, pero máis a la de 2020 que se siga ofertando esta titulación na formación profesional do noso país. Máis nada e moitas grazas. Gracias, señor Rodríguez, por o Grupo Parlamentario Socialista. O señor Álvaro Martínez ten a palabra. Sí, grazas, señor presidente. Señora Novo Fariña, dase conta vostede de que estamos a falar de un ciclo formativo que ten unha oferta pública única na comunidade autónoma que é a que se daba neste centro. Mire, nos imos apoiar esta iniciativa porque podemos entender, e así eu dixen ao señor director xeral, que entrando en vigor un novo real decreto con uns coeficientes reductores para a policía local se dé unha situación de unha xubilación masiva de policías locais e que como consecuencia de iso se xa necesario formar a persoas que os sustitúan e que, polo tanto, a Academia Galega de Seguridade Pública teña unha sobrecarga de traballo. De acordo? Eso creo que podemos entender todos. Creo que se pode entender que esa situación debe dimensionarse dunha forma correcta por parte da Academia Galega de Seguridade Pública para ver que porcentaxe se poden formar tanto de novos policías locais como de alumnos deste ciclo formativo. Pero realmente ambiguo non, sino tremendamente preocupante da súa enmenda a esta proposición non de lei é que vostedes din en función das necesidades de profesionais. Fíxese vostede que non falan en función da capacidade para formar alumnos. É dicir, xa ni me preocupa tan siquiera se en vez de 30 van a ser 22 plazas ou 20 ou 10. É que dá a entender que vostedes poden, vostedes non, o goberno pechar o ciclo porque dice, ahora non temos necesidade de profesionais durante unha temporada, un ano, dous, vamos a deixar de impartir o ciclo, cando vexamos que hai de novo necesidade, volvemos a activar. Porque, insisto, se a súa enmenda fora coherente co que dixo o director xeral hoxe pola mañá, de que non hai capacidade para formar alumnos, vostedes terían introducido aquí capacidades formativas por parte da Academia Galega de Seguridade Pública. Pero non, dicen da necesidade de profesionais na nosa comunidade autónoma. E, polo tanto, insisto, esta emenda o que oculta é a determinación da Consello de Educación de ofertar este ciclo, non se sabe moi ben cando, porque o ano que ven o debate será non ofertamos porque non había necesidade de profesionais na comunidade autónoma. E cando haxa, volveremos a ofertalo. Polo tanto, creo, aínda que non me compete a min, valorar a pertinencia de aceptar ou non esta emenda, pero sí me compete valorar a oportunidade política das súas propostas. Con independencia de isto, evidentemente, é acorde o que dixemos esta mañá e imos apoiar esta proposición non de lei do Grupo Común da Esquerda. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Álvaro Martínez. Réplica para a señora Chao Pérez. Grazas, presidente. Señora Novo Fariña, pois a verdade é que é bastante difícil comprender a súa emenda. Din vostedes que o Parlamento Galego inste a Xunta de Galicia a estudar e analizar a reordenación das ensinanzas da FP en emerxencias e protección civil en función das necesidades de profesionais da nosa comunidade. En función das necesidades profesionais da nosa comunidade. Entenderá que isto non di nada, é carente absolutamente de concreción. ¿Acaso pensan vostedes que non existen estas necesidades? Porque falan tamén de suspensión temporal. Será que neste ano non fan falta, o ano que ven igual fan falta, entón van a estar os estudantes, como decía
como decía o señor Álvarez, vindo de aquí para ali. Pero tampouco foi o que dixo o director xeral na súa pregunta. Entón, esta enmenda parecenos tan pouco seria, tan irresponsable como a suspensión do grado no seu momento. Fan, non fan, fan, desfan, por iso non imos aceptala. O que se cabe esperar desta iniciativa é unha posición clara, non ambigua, dos grupos parlamentarios respecto a este tema. E nos, insistimos, pensamos que o grado de formación profesional en emerxencias debe recuperarse de xeito inmediato e que gustaríanos que fora co apoio de todos os grupos. Dicía vostede que se continuaba impartindo o segundo curso. Home, claro, solo faltaría. Menos mal, porque se alguén se matricula nunha titulación de 2 anos, o segundo ano lle din, non, márchese para casa, porque de repente, quen sabe en base a que criterio, a consellería decide de suspender esta formación, xa sería o cachondeo total. Entón, bueno, gabarse de que se fai o mínimo indispensable parece inapropiado. Gracias, señora Chao. Pasamos a la siguiente proposición. Sí. Artículo 76, gustaríame hacer una aclaración. Sí. Sobre una exactitud de... Tenemos tido un minuto. Porque... Nada, no ocuparé ni eso. Con todo cariño, o que eu non dixen que o Concello de Lugo fora propietario do Pazo de Doña Urriaca, nin de outras unidades de actuación. O que eu dixen é que nas outras unidades de actuación, que é donde a tinería está dando mala imaxen desde a muralla, non son propiedade da Xunta e teñe competencia urbanística o Concello de Lugo e os gobernos que desde 1999 de algún xeito ou outro ou participou o BNG ou apoiou con seus votos, en algúns casos sendo concelleiros, en outros participou activamente e creo que foi o que dixen, intentei trasladar que a responsabilidade era deses gobernos ou do BNG no resto das unidades. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Fernández Prado. Pasamos á última proposición, que é 52989 do Grupo Parlamentario Mixto, sobre a reparación do dano causado por a realización de obras no Mosteiro San Salvador de Asma en xaneiro de 2019 e a elaboración dun plan especial de protección. Para a defensa desta proposición, ten a palabra o señor Vázquez Vera. Ben, pois traemos a esta primeira comisión cuarta deste período de sesións esta cuestión porque produciuse, alén da que denunciamos na iniciativa, pois unha nova ameaza máis sobre este mosteiro, é dicir, que estamos a falar dunha situación que é continua as agresións a San Salvador de Asma e que en agosto coñecíamos por unha denuncia da asociación O Sorriso de Daniel, que nun portal da internet onde se estaba pois vendendo ese mosteiro se facía referencia tamén á venta de pedra. Tamén pois parecía que podería proceder do propio mosteiro porque a veciñanza alertaba de movimentos novamente de movimentos de pedra nese lugar. Poderíase, polo tanto, tratarse de pedra dun ben declarado BIC, polo tanto, pois na denuncia presentada polo Sorriso de Daniel pedíase a Dirección de Patrimonio pois que se investigase esta situación. Pero dicimos que non é nova a cuestión porque xa en xaneiro deste mesmo ano, a través pois do Grupo Municipal de Porchantada, dimos conta, nos, a través de preguntas aquí, e tamén o propio Grupo Municipal de Porchantada, con denuncias á Dirección Xeral de Patrimonio, da realización de obras no conxunto do Mosteiro de San Salvador de Asma en Chantada, sen que constase nin licencia municipal, nin a pertinente, por suposto, autorización da Consellería de Cultura. Hai imaxes divulgadas pois na internet, víase que había actuacións no entorno da adega, cabaleirizas, entradas ao mosteiro, que se movera terra e que se introducira pedra do exterior con maquinaria pesada. Xa digo, todas estas situacións foron postas en coñecemento da Dirección Xeral de Patrimonio e eu mesma rexistrei unha pregunta que aínda non foi respostada. Falamos de xaneiro de 2019. Se non coñecen o Mosteiro de San Salvador de Asma, pois é unha boa ocasión para convidar tamén a todas as súas señorías a visitalo, pero estamos a falar non só dun monumento
artístico fundamental, senón tamén pois dun elemento histórico esencial para toda a vida socioeconómica da Chantada dende mediados do século X. Estamos a falar que é un elemento que conserva restos de distintas épocas, hai pois vestixios románicos, por suposto, no templo do século XII, hai restos prerrománicos, hai tamén pois distintas restos de partes do propio mosteiro, xa non da igrexa do século XV, XVII, XVIII, tamén na propia igrexa continúase pois con elementos da época moderna, hai tamén un retábulo renacentista, e atopámonos que a igrexa é visitable, con gran satisfacción, por certo, de quen a visita, ten un conxunto románico interesantísimo, pero que o mosteiro non, porque está en mans privadas. O que sucede é que recentemente este conxunto foi declarado BIC na categoría de monumento de acordo co decreto do 27 de decembro de 2018, por o cal se declara finalmente BIC como paisaxe cultural toda a Ribeira Sacra. E resalto, pois, que a consideración de BIC do mosteiro, cito literalmente, acadará todas as súas partes integrantes e elementos pertencentes, polo que serán parte do ben declarado BIC as dependencias ou edificacións anexas que teñan relación cos seus valores culturais, en especial as igrexas e capelas, as edificacións residenciais, as construccións auxiliares de carácter significativo ou funcional e os muros de peche dos predios inmediatos. É dicir, que as obras denunciadas en xaneiro de 2019 estaban afectando directamente a este BIC. Tamén, pois, hai que resaltar que esta situación non é nova porque este mosteiro tense visto degradado no conxunto do tempo ante a pasividade de todas as administracións públicas. Nos entendemos que se finalmente este conxunto entra a formar parte, digamos, da sección BIP do patrimonio ao ser declarado ben de interese cultural, exixe pois un maior celo conservador por parte das administracións, nomeadamente do Concello de Chantada e da Xunta de Galicia. Pero é que ademais o que propoñemos nesta iniciativa é cumprir a propia lei no seu punto 1, iniciar os trámites pertinentes para reparar o dano causado no mosteiro de San Salvador de Asma polas últimas obras sen autorización, cumprir a propia lei de patrimonio porque non foi atendida. A Consellería de Cultura podería ordenar a suspensión de calquera intervención non autorizada, e esta non o era, de xaneiro de 2019, nun ben de interese cultural ou catalogado para o cumprimento dos fins previstos nesta lei. Ademais, o artigo 135 regula a reparación de danos. Non sabemos que pasou porque tampouco a Dirección Xeral de Patrimonio ofrece información. Tamén pedimos, no punto segundo, algo moi sinxelo, non é unha petición ambiciosa, dende logo, pero tampouco nunca se fixo. Hai unha demanda social en Chantada que visualizan este monumento polo seu valor histórico, artístico, pola súa situación, pois como un elemento que podería servir pois como un centro de interpretación. Lembremos que podería servir de centro de interpretación de todo o románico da comarca, da propia cultura ribeirá, ou mesmo pois podería ter algunha función no Camiño de Santiago que discorre tamén por Chantada. Por iso hai unha petición de que se puidera intentar adquirir por parte das administracións públicas o que é a parte privada, o mosteiro. Sabemos das dificultades desta cuestión, por iso o que propoñemos é presentar un informe sobre as posibilidades da adquisición e xestión pública do mosteiro de San Salvador de Asma. En o punto 3, se me permiten unha autoenmenda in voce, propoñíamos elaborar un plan especial de protección para o propio mosteiro de San Salvador de Asma, de acordo pois coa propia lei, por ser un ben de interese cultural, que evidentemente é algo que compete ao Concello, polo tanto sería elaborar en colaboración co Concello un plan especial de protección. Entendemos que o Concello de Chantada desgraciadamente non o vai facer, que compre un impulso da Xunta, que hai un ben de interese cultural que objetivamente é de gran importancia histórica, artística e mesmo social por o lugar en que está ubicado, que podería cumprir unha función esencial no conxunto non só da comarca de Chantada, senón de todo o territorio que agora é denominado Ribeira Sacra en función desa declaración ben de interese cultural, e que non se corresponde a degradación deste ben pois coa aposta teórica pois polo patrimonio na comarca. Vímolo presentar ademais nun contexto de distintas agresións ao patrimonio na propia Chantada, da que San Salvador de Asma é só un exemplo máis. Agardamos que esta iniciativa, que xa digo, tampouco é grandísima ambición, esta iniciativa non presenta cuestións incumplibles para a Xunta de Galicia, e unha delas é cumprir a lei, pois que sae adiante.
Gracias, señora Vázquez Verao. Por el Grupo Parlamentario de BNG, tengo la palabra el señor Rodríguez Fernández. Sí, gracias, presidente. Nos, muy brevemente, imos apoyar a iniciativa e simplemente alguna apreciación a respecto. Non, no que tenga a ver, que facía referencia a señora Vázquez Verao, de iniciar os trámites para reparar o dano causado que pudese ter ocasionado esas actuacións non supostamente autorizadas sobre este ben patrimonial, xa ela mesma o sinalaba, aparece recollido na regulación que a Lei de Patrimonio Cultural de Galiza recolle dos expedientes sancionadores que teñen que terse aberto no caso de que exista alguna denuncia ou constancia por parte da Xunta de Galiza a través da Dirección Xeral de Patrimonio de que se está actuando de maneira ilegal e perxudicando un ben de interese cultural. Hai outra cuestión a maiores. Eu, ao final, coas informacións tamén que foron saindo nos medios de comunicación, non quedaba excesivamente claro de si estaba sendo ofertada a súa venda a través da rede ou non, porque no caso tamén dos bens de interese cultural a legislación a ese respecto é moi clara, non? É moi concisa. Vivímolo recentemente, lembrará a todo o mundo, cando intentou a familia Franco vender o Pazo de Meirás, non? Os propietarios teñen obriga, os propietarios dos bens de interese cultural, propietarios privados teñen obriga de informar a Xunta de Galiza e esta ten recoñecido legalmente o dereito de tanteo, polo que bueno, habería que saber por parte da Dirección de Xeral de Patrimonio se tiña constancia de que se intentaba vender ou se estaba facendo tamén de maneira irregular, e a nos parece nos ben, dicíamolo antes en relación con restos arqueolóxicos e os bens patrimoniais da tinería. A pesar de que a legislación de patrimonio cultural recoñece competencias a todas as administracións e a parte privada tamén na conservación e no mantemento do patrimonio cultural inmenso, por sorte para nós, no noso país, a responsabilidade última e a competencia de salvagardalo e de protexelo corresponde en última instancia ao goberno galego. Por iso nos parece que calquera ben de interese cultural, calquera resto ou patrimonio ou vestixo do noso inmenso e riquísimo patrimonio, pois ten que estar protexido, ser salvagardado, por suposto, e o máis importante que eu creo que é difundilo, dalo a coñecer, e que o conxunto da comunidade tamén o valore como parte, non? Da súa propia historia, e iso nos axude, eu creo, que a valorar colectivamente moitísimo máis a historia do noso país. Eu creo que este mosteiro tamén dá exemplo e conta diso. Máis nada, moitas grazas. Gracias, señor Rodil. Por o Grupo Parlamentario Común da Esquerda, ten a palabra a señora Chao Pérez. Dende o Grupo Común da Esquerda tamén imos apoiar esta iniciativa. Teñen sido moitas as ocasións nas que nesta Cámara temos discutido e alertado sobre algunhas intervencións cuestionables no patrimonio galego e a falta de vixianza por parte da Dirección Xeral de Patrimonio. Temos alertado e lamentado resultados negativos despois de algunhas intervencións sen que a Dirección Xeral de Patrimonio actuara coa diligencia precisa. Neste senso, cabe entender, como dicía a señora Paula Vázquez Verao, que o caso de San Salvador de Asma é un exemplo. Xa, como ela explicaba, a última alerta saltou coa publicación de parte da venda dunhas pedras do mosteiro en un portal web. Nos pensamos que precisamos un compromiso claro en defender o patrimonio público e por iso imos apoiar esta iniciativa. Gracias, señora Chao. Por el Grupo Parlamentario Socialista, o señor Álvaro Martínez, tenga a palabra. Sí, grazas, señor presidente. Bueno, con respecto á proposición non de lei que presenta o Grupo Mixto, por parte do noso grupo temos que facer unha salvedade con respecto ao punto 2. Evidentemente, estamos de acordo co contido do punto 1, é dicir, se houbo algún tipo de actuación que supoña que existe un deterioro deste ben que vi, como a señora Vázquez Verao expuxo perfectamente, debe ser, conforme a legislación vixente, reparada, debe actuarse e abrir o expediente de infracción pertinente e que se restaure ao estado original deste patrimonio.
Sí, estamos de acordo tamén con que se elabore un plan especial de protección, como vostede dixo tamén correctamente, é unha cuestión local e que, por tanto, se colabore co Concello de Chantada. Home, eu entendo que non haberá problema tratándose dun Concello do Partido Popular, si é que alguna vez deixou de selo de forma máis ou menos directa ou indirecta. Pero me vai a permitir que solicite a votación separada desta proposición de lei do punto segundo, non porque non entendamos que podría ser adquirido o mosteiro, porque ademais xa houve un acordo de fai bastantes anos no Concello de Chantada, donde se acordou adquirir cando fose posible económicamente para o Concello de Chantada esa adquisición, pero que evidentemente hasta este momento non se fixo. E digo que non porque non nos pareza pertinente que se poida adquirir ese ben, sino porque supón singularizar neste momento este mosteiro, cando o mellor, o que convén, é facer un debate máis extenso sobre si procede que se inicie unha política de adquisición de bens de interese cultural que poden estar en mans privadas e que poden estar por distintos motivos, por a falta de dilixencia e de vixiancia debida por parte da Xunta de Galicia nunha situación de perigo e que poden acabar sufrindo danos que volvan absolutamente irreparable a súa situación. Por lo tanto, insisto, non porque non nos pareza que se pode, e además vostedes o que piden é facer un informe sobre a posibilidade, sino pola singularización que neste momento suporía con respecto a este mosteiro dentro do moi extenso patrimonio cultural da nosa comunidade autónoma. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Martínez, por o Grupo Parlamentario Popular. Señor Gómez Salgado, ten a palabra. Moitas gracias, presidente. Bos días, señorías. Efectivamente, o Mosteiro de San Salvador de Asma, Chantada, conta con a declaración de BIC, pois despois de esta declaración de paisaxe cultural da Ribeira Sacra, e o Plan Especial de Ordenación Urbana de Chantada otórgalle protección integral. Pero, señora Vázquez Verao, dá a sensación de que non recabou vostede toda a información, non sei se foi por estes movimentos do seu grupo en Marea e a División, que non lle deu tempo, pero, efectivamente, se me permite, voulle facer un desenvolvemento dos feitos cronolóxicamente, para que teña un pouco esa información, porque, efectivamente, a Administración, nin o Concello, nin a Xefatura Territorial, nin tampouco a Dirección Xeral do Patrimonio están mirando para outra parte. Están desenvolvendo os procedimentos que establece a legislación vixente. Mire, efectivamente, o 20 de xaneiro hai unha denuncia por este grupo político que fala usted, por Chantada CUP, relativa á realización de obras no mosteiro cunha, con outros moitos matices, non? Con movimento de terras e acopio de pedra mediante maquinaria pesada. O 28 de xaneiro a Xefatura Territorial recibe mediante correo electrónico a denuncia sobre estes feitos. O 29 de xaneiro a Xefatura Territorial de Lugo solicita ao Concello de Chantada a paralización inmediata das obras e a adopción das medidas necesarias para repoñer a legalidade. Creo que son procedimentos establecidos na lei, os normales, que levan uns plazos, obviamente. E solicita a colaboración da Policía Autonómica. O 18 de febreiro, a Xefatura Territorial de Lugo concede prazo de alegacións ao presunto infractor, porque efectivamente todos os cidadanes teñen dereito a presentar alegacións e a defenderse ante este tipo de denuncias, que neste caso semellan certas. O 1 de marzo recibese na Xefatura Territorial as alegacións do presunto infractor. O 4 de marzo, o arquitecto municipal de Chantada informa de que aínda non foi posible acceder ao interior da propiedade, porque, como sabe usted, é privada e estaba fechada, pero comprobouse que se estaban realizando rozas a maleza no entorno da edificación principal e en edificacións auxiliares, deixando á vista muros de carga arruinados e a falta de coberta das edificacións. Constántase, ademais, o acopio dunha importante cantidade de pedra e existencia de rodeiros de maquinaria pesada no interior do cerco. Dado que se constata que non hai ningún título habilitante, ningún permiso nin autorización da Consellería de Cultura e Turismo que ampare a realización das ditas obras, o 4 de marzo de 2019, distan a un curso, o Concello de Chantada incoa expediente de reposición da legalidade e ordena a suspensión inmediata dos actos en execución, así como a retirada dos materiales solicitando da Policía Local a vixilancia do cumplimento desta orde. O 18 de marzo, o Grupo Municipal por Chantada solicita ao Concello de Chantada e a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural a adopción das medidas necesarias para a paralización efectiva das obras, porque efectivamente non se tiñan paralizado de xeito efectivo. Entón, bueno, pues, se insta a policía a que faga cumplir este precepto. O 25 de marzo, a Xefatura Territorial de Lugo
Requiere ao Concello de Santada que informe sobre a tramitación do expediente de restitución da legalidade e as medidas adotadas para salvagardar o mosteiro. O 3 de abril ten entrada na Subdirección de Protección do Patrimonio Cultural as diligencias previas conforme ao informado pola Policía Técnico Municipal coa proposta de incoación de expediente sancionador. E, finalmente, gustaríame tamén nomear respecto desta venta de pedras, esta venta por internet, que o 31 de xunio ábrese por parte da ábrese un novo expediente cunha nova denuncia de venta de pedras do edificio a través de internet. E por medio dunha denuncia dunha asociación que se chama Sonriso de Daniel. Ben, quero decir con todo isto que a Administración está seguindo os trámites establecidos na legislación vixente para protexer e para comprobar que se está infrixindo a lei e a reposición da legalidade coas accións pertinentes se unha vez se determina que teñen que ser así. Por lo tanto, señora Vázquez Verao, en cuanto ao punto número 1, teño que decir que se está seguindo o procedimento habitual e que establece a lei para casos como este. Realizáronse diligencias previas, en este momento se está habilitando a incoación do expediente sancionador. En caso de producirse, procedería a sanción pertinente á reposición do ben ao estado previo ao daño. No tocante ao punto número 2, eu creo que é un punto número 2, sería necesario que fixeran unha reflexión serios ou están plantexando. Inda que só sea porque en Galicia existe un montón de bens catalogados, moitos deles en mans privadas, que gozan desa protección. E eu creo que facendo un estudio riguroso e con sentido común é imposible técnica e económicamente que cualquera administración e a Xunta de Galicia mesmo adquire a súa xestión pública do 100% do patrimonio galego. E isto sería, como dice o señor portavoz do PSOE, que sería un precedente que habría que ver por onde nos leva, non? Por iso mesmo existe unha legislación que inclúe as obrigas de coidado dos BICs para os seus propietarios, obrigando ademais a restituir os bens as súas condicións en caso de que se produzca cualquier alteración ou cualquier infracción que non este informada por patrimonio, que non este autorizada. Finalmente, elaborar un plan especial de protección para o mosteiro de San Salvador de Asma. En todo caso, a aprobación dun plan especial de protección sería responsabilidade do Concello. É certo que a lei de febreiro de 2016 do Solo de Galicia permite a Administración Autonómica formular planes especiais. A aprobación e tramitación do plan é unha competencia municipal, polo que adoita ser os propios municipios os que leven a cabo o proceso de ser o seu interese. Desde a Administración, obviamente, terán todas as axudas e todos os asesoramentos que precisen para esta tarefa. Máis nada, moitas gracias. Anunciarte que vamos a votar en contra da súa proposta. Gracias, señor Gómez Salgado. Réplica para a señora Vázquez Verao. Ben, pois comprácenos saber que ten máis información que as propias persoas denunciantes en este momento se está abrindo, se está abreviando ese expediente sancionador, pois veremos en que queda, pero é tremendamente tedioso formular neste no que compete, pois nos compete como deputados e deputadas formular neste Parlamento peticións de información e preguntas ás distintas consellerías e que non se nos informe sobre o estado dos trámites. Veremos en que acaba, en todo caso, iso nada lles impide votar a favor do punto 1, que simplemente pois poderíamos mesmo chegar a unha transacción en lugar de iniciar os trámites, pois continuar os trámites, pero bueno, que sei que non van votar a favor desta proposición non de lei. Non coñecemos os expedientes sancionadores porque aínda non os hai, evidentemente, tampouco os expedientes, por eso que comento da falta de dilixencia da propia Xunta ao respondernos ás deputadas e deputados. Tampouco sabíamos que había investigación aberta polo anuncio de ventas de venta de pedra porque non se traslada ás persoas denunciantes nin ás deputadas que preguntan. En canto ao de elaborar un plan especial de protección por parte do propio Concello e colaborar a Xunta, tomamos esa palabra de que o Partido Popular está de acordo con que se elabore ese plan e evidentemente pois trasladaráselle directamente ao Concello de Chantada, veremos en que queda, porque até agora pois as actuacións de
coidado do patrimonio non foron moi, vamos, non dan moita esperanza de que se vai a facer así. En canto á cuestión da adquisición deste ben, nos entendemos que sobre este si hai un consenso, por o que dicía o propio voceiro do Partido Socialista, de que houve un acordo do Consello, entendemos que é unha cuestión complexa porque evidentemente a Xunta non pode adicarse a adquirir todos os bens de interese cultural. Nos por iso se individualizamos este que nos parece dentro da comarca pois un que si merece esa posibilidade por la súa situación e polo estado de deterioro. É evidente tamén que o primeiro é obrigar a quen ten en propiedade un ben de interese cultural a cumprir coa legislación. Permitimos a votación por puntos, pero insistimos en que era necesario pois facer un informe sobre as posibilidades de adquisición deste ben e logo, pois, cando teñamos o panorama no conxunto da Ribeira Sacra de ver que bens poderían ser adquiridos para o patrimonio público, pois formular cal deles é máis prioritario. Nos parecenos que este si tería moita funcionalidade por o que sinalaba de posible centro de interpretación. En canto, pois, ao Concello de Chantada, pois iso, seguiremos insistindo porque realmente o que sucedeu este verán ao longo de todo este ano en Chantada pois non é moi congruente con aprobar esa declaración BIC para Ribeira Sacra, porque que lembremos que xa hai 2 anos se destruíran mámoas en Rodeiro e que aínda non sabemos nada sobre procedemento que se seguiu sobre esa destrucción. Que se asfaltaron pistas tradicionais na Ribeira nun entorno declarado recentemente BIC na categoría de paisaxe cultural, que hai unha actuación na Capela do Faro, que precisamente creo que este domingo é o día grande dese lugar emblemático tamén por outra parte para o Partido Popular, que hai actuacións pois bastante controvertidas na propia Capela do Faro e logo pois están estes movimentos de pedra en San Salvador de Asma. Agardemos en que derivan pois eses expedientes sancionadores, pero imos manter, por suposto, pois a proposición de ley y permitimos a votación por puntos. Gracias, señora Vázquez Verao. Rematado o debate, pasamos a votación das proposicións non de ley. En primer lugar, votamos a 47.893 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, para que pido votos a favor, 4 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra, queda rexeitada. Pasamos de seguido a 52.253 do Grupo Parlamentario de Común de Esquerda, que tiña unha autoenmenda e unha enmenda de adición que dixo que non aceptaba, se la chao, e a autoenmenda creo que o señor Álvaro Martínez pedía votación no. Vale, entonces votamos xa esta proposición, votos a favor, 4 votos a favor, votos en contra, 7, queda tamén rexeitada. A continuación, o Grupo Parlamentario, a 52.956 do Grupo Parlamentario de En Marea, con unha enmenda do Partido Popular, unha enmenda de modificación que dixo que non aceptaba a señora Chao, e para que pido votos a favor, 4 votos a favor, votos en contra, 7, queda rexeitada. E, por último, votamos a 52.989 do Grupo Parlamentario Mixto. ¿Era aquí onde? Punto 2 por separado. Ben, entonces votamos o punto 2 desta proposición non de lei. Votos a favor, 3 abstencións. Unha abstención. E votamos o resto da proposición. En contra, votos en contra, 7. Votamos o resto da proposición. Votos a favor, 4. Votos en contra, 7. Queda rexeitada. E non habendo máis asuntos que tratar, agradecemos o traballo de todos e levantamos a sesión.